Ben, empezamos a sesión do pleno de hoxe. Benvidos e benvidas. Disculpando a asistencia da concelleira do Grupo do Partido Popular, Lorena Caseiras. O primeiro punto da aprobación da orde do día é a aprobación, se procede, das actas do pleno de 28 de novembro e de 18 de decembro. Recibiron vostedes as actas todavía onte, polo tanto, se houber algún problema por eso, pois non pasa nada se non lles diu tempo a lelas, en aprobalas noutra ocasión. O feito de que a persoa que se levaba a cabo estas labores en secretaría se xubilase, pois produciu certa distorsión todavía que non está acompasada xa no tema. Entonces, bueno, vostedes dirán se están de acordo cas actas. Pola nosa parte estamos de acordo, só que apuntar, xa lle transmitir á secretaria, na da 28 de novembro, bueno, hai que cambiar un parágrafo donde día menos a caída sería máis a caída, porque senón non votamos a favor, pero parece que dá a impresión de que é ao revés, simplemente era... Pois con esa apreciación, entón, enténdense algunha apreciación máis? Non. Enténdense, por tanto, aprobadas por unanimidade. O punto número 2 é dar conta das actas do Consorcio das Mariñas. Damos conta das últimas actas aprobadas, que é certo que xa había unhas cuantas, non demasiadas, porque é certo que houve xuntanzas, pero non reunións, e aínda houve outro pleno posterior en decembro, pero non está acta aprobada, polo tanto non lles podemos trasladar todavía esa información. Polo tanto, damos conta. O punto número 3 é a constitución da Mancomunidade 2020, acordo que proceda. Ben, aquí, bueno, non estaba do Partido Popular, estaba outro día a compañeira Lorena, se manifestaba por parte da Secretaría e se informaba que a palabra transformación non é a máis axeitada, e é certo, porque o consorcio actual morrería, digamos, e se crearía unha nova entidade, e, polo tanto, se propón unha pequena enmenda na redacción no primeiro punto do acordo, en donde se di incoar expediente de constitución dunha mancomunidade consonte coa regulación contida na legislación vixente, coa fin, no momento procedimental oportuno, de disolver o Consorcio das Mariñas. Bueno, ven sendo o mismo, pero con unha redacción diferente. Hai algún problema con esta nova redacción? Non, ningún. Ben, entonces empezamos coa lectura da proposta. Ben, a Comisión Informativa de Asuntos do Pleno, en xuntanza ordinaria do pasado 23 de xaneiro, ditaminou favorablemente por maioría de votos a favor e propón ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, o réxime xurídico dos consorcios modificouse polo establecido na Lei 27 de 2013, 27 de decembro, de racionalización e sustentabilidade da administración local, que modifica a Lei Reguladora das Bases do Réxime Local e se recolleu así na Lei 40 de 2015 de 1 de outubro de réxime xurídico do sector público. Segundo, a aprobación do consorcio realizouse por resolución da 18 de xullo do ano 2000, conforme ao disposto no artigo 44 da Lei de Bases e 150 seguintes, así como 137 seguintes da Lei de Administración Local de Galicia. Os concellos de Abegondo, Arteixo, Bergondo, Betanzos, Cambre, Carral, Culleredo, Leiros e Sada, todos eles da provincia da Coruña, constitúen un consorcio local sen prexuízo dos que poidan incorporarse no futuro conforme as previsións estatutarias, de conformidade co establecido nos artigos 37 e 40 do Reglamento de Servizos das entidades locais, aprobado por decreto da 17 de xuño de 1955, artigos 3, 26, 47, 3b, 57, 85 e 87 da Lei de Administración Local da Lei Reguladora das Bases de Réxime Local, artigos 35, 36 e 110 do Real Decreto Legislativo 781 de 1976 de 18 de abril, artigo 7 da Lei 30 de 26 de novembro de 1992 de réxime xurídico das administracións públicas e do procedimento administrativo común, artigos 2 ao 6, 8, 137 seguintes, 149 e 152 da Lei de Administración Local de Galicia, Lei 10 de 22 de agosto de 1997 de Residuos Sólidos de Galicia, así como a Lei 10 de 1998 de 21 de abril de Residuos e máis concordantes de aplicación.
A orden de 10 de decembro de 2008 modificou os estatutos do Consorcio das Mariñas. Terceiro, aprobouse por maioría absoluta de cada pleno os concellos que conforman o consorcio o acordo de incoación do expediente de constitución dunha mancomunidade co gallo de transformación do Consorcio das Mariñas entre os concellos de Abegondo, do 25 de marzo de 2015, Arteixo, 12 de marzo de 2015, Bergondo, 5 de marzo de 2015, Betanzos, 9 de marzo de 2015, Cambre, 23 de decembro de 2014, Carral, 26 de marzo de 2015, Culleredo, 12 de marzo de 2015, Oleiros, 26 de febreiro de 2015, Sada, 23 de marzo de 2015. Todos eles da provincia da Coruña, coa finalidade de proceder á xestión común dos servizos que ven prestando actualmente o Consorcio das Mariñas. Data 22 de setembro de 2015, a Comisión Xestora acordou convocar en asamblea integrada por todos os concelleiros dos concellos interesados para que se aprobase provisionalmente o texto inicial. No pleno extraordinario urxente do 30 de setembro de 2015 mostrouse a posible vontade por parte dun membro do consorcio de non continuar cos trámites da mancomunidade e separarse do consorcio, que derivou na anulación da convocatoria da asamblea prevista. Na xuntanza de alcaldes de data de 4 de marzo de 2016, ese membro chega a mostrar a mesma vontade sen achegar o acordo formal ao respecto. O 29 de xullo de 2016, a Asamblea de Concelleiros para a Constitución da Mancomunidade aprobou inicialmente os estatutos para a transformación en mancomunidade. O anuncio de apertura e información pública foi aberto mediante anuncio no Diario Oficial de Galicia número 152 de data 11 de agosto de 2016 e no Boletín Oficial da Provincia número 150 do 9 de agosto. A Deputación da Coruña, en data 9 de setembro de 2015, emitiu o preceptivo informe favorable aos estatutos aprobados inicialmente e a Comisión Xestora do 10 de outubro de 2016 resolveu as alegacións e emitiu un texto de estatutos á Dirección Xeral da Administración Local para o seu preceptivo informe. Cuarto, no pleno extraordinario urxente de data 30 de setembro de 2015 mostrouse a posible vontade por parte dun membro do consorcio non continuar cos trámites da comunidade, o que derivou na anulación da convocatoria da asamblea prevista. Quinto, o 4 de abril de 2016 o presidente da Comisión Xestora envía escrito ao Concello de Arteixo para que achegue o acordo formal onde amosa a súa vontade de continuar ou non cos trámites previstos. Sexto, o 29 de xullo de 2016, a Asamblea de Concelleiros para a Constitución da Mancomunidade aprobou inicialmente os estatutos para a transformación en mancomunidade. O anuncio de apertura do período de información pública foi publicado no Diario Oficial de Galicia número 152 de data 11 de agosto de 2016 e no BOP número 150 do 9 de agosto. A Deputación da Coruña, o 9 de setembro de 2015, emite informe preceptivo favorable aos estatutos aprobados inicialmente. A Comisión Xestora do 10 de outubro resolve as alegacións e remite o texto dos estatutos á Dirección Xeral para o seu preceptivo informe. Este expediente foi suspendido mediante acordo da Comisión Xestora de data 4 de novembro de 2016. Con data 6 de xuño de 2016, o Pleno do Consorcio reitera a solicitude para que adoptase o acordo no próximo pleno ordinario que celebrase o Concello de Arteixo. Oitavo, en data 6 de outubro de 2016, o Concello de Oleiros presentou unha moción para adaptar os estatutos do consorcio. Noveno, varios membros do Consorcio das Mariñas e do Concello da Coruña asinan o 20 de outubro de 2016 unha declaración para que se inicien os trámites de conformación da área metropolitana. Décimo, o 2 de decembro de 2016, o Pleno do Consorcio das Mariñas aprobou inicialmente a modificación dos estatutos para adaptarse ao preceptuado no disposto na disposición transitoria sexta da Lei 27 de 2013 de racionalización e sustentabilidade da administración local e na Lei 15/2014 de 17 de setembro de racionalización do sector público e outras medidas de reforma administrativa. Décimo primeiro, o 29 de decembro de 2016, o Concello de Arteixo acorda en pleno ordinario o exercicio do dereito de separación do Consorcio das Mariñas, o que foi comunicado na mesma data ao Consorcio. Décimo segundo, no pleno do Consorcio de data 4 de novembro de 2016, a Presidencia propuxo a aprobación inicial da modificación dos estatutos, asunto que quedou pendente por varias propostas de mellora no texto dos estatutos. Décimo terceiro, o pleno do Consorcio, en data 17 de novembro de 2017, aprobou con efectos previstos no artigo 126 da Lei 40 de réxime xúrico sector público a liquidación provisional pola saída de Arteixo do Consorcio das Mariñas conformada pola cota de separación do Consorcio do Concello de Arteixo e que a data da separación do Concello de Arteixo fose efectiva o 31 de decembro de 2017. Con data 18 de decembro de 2019 acordouse a saída definitiva do Concello de Arteixo. Décimo cuarto, Pleno do Consorcio das Mariñas, o 18 de decembro de 2019, aproba solicitar aos concellos para que inicien a tramitación de expediente de constitución da mancomunidade co gallo de transformación do Consorcio das Mariñas. A legislación aplicable é a que consta aí detallada
Na proposta, consideracións primeiras. O procedimento para a adaptación dos estatutos do consorcio é o seguinte, que é seguindo as regras previstas para a creación dunha mancomunidade consonte co establecido na Lei Reguladora das Bases de Réxime Local e na Lei 5.1997, que é a de Administración Local de Galicia. Primeiro, a iniciativa para a constitución de mancomunidade deberá ser aprobada por cada un dos municipios que asume mediante acordo adoptado o voto favorable da maioría absoluta do número legal de membros de cada concello. B. A elaboración dos estatutos dos que o contido mínimo será o sinalado no artigo 142 da Lei de Administración Local de Galicia será competencia a Comisión Xestora que os aprobará inicialmente e a súa aprobación provisional corresponderá a unha asamblea integrada por todos os concelleiros dos concellos interesados. Esta asamblea será convocada polo presidente da Comisión Xestora e para a súa válida constitución requerirá asistencia polo menos da maioría absoluta dos membros de dereito dela, cumprindo a presencia como mínimo dun representante de cada municipio. C. Os proxectos de estatutos, unha vez aprobados, serán sometidos por prazo un mes a informe da Deputación ou das Deputacións provinciais interesadas, entenderase favorable, se no de bandito prazo non fose emitido, expoñerase información ao público por un período de un mes para que se sean presentadas por parte dos interesados as observacións ou suxestións que estimen precisas. De rematado o prazo de información pública e antes da aprobación definitiva, serán remitidos os estatutos xunto coa resolución das reclamacións que fosen presentadas á Consellería competente en materia de réxime local para o seu informe. Esta poderá formular as observacións de legalidade, así como as suxestións e propostas que considere convintes. Se do informe ao que se refire o parágrafo anterior resultase modificacións ao proxecto de estatutos provisionalmente aprobados, someteránse aquelas a consideración da Comisión Xestora que, de non aprobalas, estará obrigada a convocatoria da Asamblea de Concelleiros por unha nova discusión delas. Tras esta nova xuntanza, a Asamblea decidirase se continúa ou non co procedimento ata a aprobación definitiva dos estatutos e a constitución da mancomunidade. Os estatutos da mancomunidade deberán ser aprobados polos plenos dos respectivos concellos co voto favorable da maioría absoluta do número legal de membros da corporación. Por outra banda, o artigo 127.5 da Lei 40, do 1 de outubro de 2015 de réxime xurídico ao sector público, as entidades consorciadas poderán acordar, con maioría que se establezca nos seus estatutos ou a falta de previsión estatutaria por unanimidade, a cesión global de activos e pasivos a outra entidade do sector público xurídicamente adecuada coa fin de manter a continuidade da actividade e acadar os obxectivos do consorcio que se extingue. A cesión global de activos e pasivos implicará extinción sen liquidación do consorcio cedente. Segunda, artigo 44 da Lei de Bases de Réxime Local recoñece aos municipios o dereito a asociarse con autos en mancomunidade para a xestión en común de obras e servizos determinados. As mancomunidades teñen personalidade e capacidade xurídica para o cumprimento dos seus fins específicos e rexiránse por estatutos propios. As mancomunidades non poden asumir a totalidade das competencias asignadas aos respectivos municipios. Terceiro, os estatutos das mancomunidades municipais haberán de respetar polo menos os seguintes extremos: municipios que comprenden mancomunidade, lugar no que radican os seus órganos de goberno de administración, número e forma de designación dos representantes dos concellos que integrarán os órganos de goberno da mancomunidade, fins da mancomunidade e competencias, recursos económicos, prazo de duración, procedimento e modificación de estatutos, as causas de disolución. Cuarta, consonte co Real Decreto 382 de 10 de febreiro de 1976, polo que se crea, organiza e regula o funcionamento do Rexistro de Entidades Locais, no prazo un mes dende a constitución do órgano de goberno da mancomunidade, deberase solicitar polo seu presidente a inscripción no Rexistro de Entidades Locais. Visto o informe emitido pola Secretaría de Intervención Municipais, dado que o inicio do expediente deberá referendarse co voto favorable da maioría absoluta do número legal de membros de cada un dos concellos que suman a iniciativa, consonte co artigo 175 do Regulamento de Organización e Funcionamento do Réxime Xurídico das Entidades Locais, a que suscribe eleva a seguinte proposta de resolución. Primeiro punto, coa emenda ida pola alcaldía, sería incoar expediente de constitución dunha mancomunidade consonte coa regulación continua na legislación vixente coa fin no momento procedimental oportuno de disolver o Consorcio das Mariñas. Segundo, expresar a vontade de concorrer á Asamblea de designar a Alejandra Pérez Máquez, alcaldesa presidente, a Juan Antonio Fariña Pedreira, segundo tenente alcalde, como representante suplente respectivamente ao Concello de Bergondo na Comisión Xestora que se encargue de elaborar o anteproxecto de estatutos que tomará como base os actuais estatutos do Consorcio das Mariñas e de tramitar o procedimento ata a constitución dos órganos de goberno da mancomunidade. Terceiro, deixarse en efectos acordos plenarios anteriores sobre a mancomunidade. E cuarto, facultar a alcaldesa presidenta para a xestión e firma de cantos documentos sexan necesarios. Ben, pois, un pouco xa moi resumido con respecto xa ao que se comentou na comisión informativa do outro día. Levamos con todo este baile, porque ao final non acaba tendo outro nome,
dende o ano 2013, dende que a Lei de Racionalización obligou aos consorcios ou ben a extinguirse ou a adaptarse á normativa. A día de hoxe, o noso consorcio non é un consorcio habitual, non é un consorcio que deba de estar adscrito como está a día de hoxe o Concello de Oleiros, causándolle tamén uns prexuicios importantes a este Concello. Polo tanto, si sempre foi a intención de ser unha mancomunidade, unha adhesión voluntaria de municipios a unha entidade, na que estábamos de acordo no 2015 en crear esa nova mancomunidade, e de feito se nos convocou e vostedes foron convocados tamén á Asamblea na Senra no seu día, o que paralizou en aquel momento ese proceso foi a salida dun dos concellos que foi Arteixo, e que aínda ata estes últimos plenos aínda se ven cos flecos da liquidación do propio consorcio co Concello de Arteixo. Tal e como está agora, non é convinte nin para o resto dos concellos nin para o propio Concello de Oleiros con esa adscripción, e polo tanto se volve a retomar esta opción originaria do 2015, que era de crear esa mancomunidade de municipios voluntaria. Todo isto sen desbotar o que tamén empezamos no seu momento, que era a área metropolitana, e en donde a cidade da Coruña neste caso ten unha baza e unha e o máis importante, realmente teñen eles que liderar este proceso, donde se empezou con un traballo moi serio no pasado mandato, e en donde aparentemente tamén hai moita intención de seguir actualmente, xa que houbo tamén unha aprobación plenaria recentemente. Pero a creación da área metropolitana vai a ser complexa, non é tan inmediata como unha mancomunidade, e non podemos, xa digo, continuar cos prexuicios que estamos a ter a día de hoxe. Por lo tanto, xa digo, paralelamente son das que penso que se debe continuar cara a área metropolitana, e así faremos o posible, e mentras crear a mancomunidade das Mariñas, que será, os estatutos terán que volver a redactarse, non podeu avanzar nada porque será a comisión xestora a encargada de redactalos. Non sei se diferirán ou non na proposta que se facía no 2015, na representatividade na Asamblea ou non, porque eso non está para nada falado. Por ahora é outra vez o punto de arranque. Ten a palabra o voceiro do Partido Popular. Bueno, parecenos ben que por fin, despois dunhos anos, como ben dixo, andar dando tumbos para arriba e para baixo, máis que intentar facer un grupo consorciado de concellos, parecía que andaban a paus todos, incluso todas as partes, porque era raro o día que non salíamos na prensa porque un quería unha cousa, outro quería outra, outro da moto. O que está claro que algo había que facer. O seguir trampeando co consorcio tal e como estaba nos iba a incurrir en bastantes problemas, sobre todo problemas legais, e optar por unha opción que xa se baraxara no 2015 me parece a máis adecuada. O único que me queda unha dúbida é que as competencias polas que foi creado o consorcio e agora ca lei máis o que se vai facer ca mancomunidade, parece que estamos obrigados solos a intentar liderar ou consorciar o que é solamente a recollida de lixo. Todas aquelas cousas que se tiñan previstas de mancomunar un montón de máis actividades parece ser que se pode limitar. É a única duda que me queda, pero polo demais non hai nada máis que decir. A día de hoxe, de feito, o Consorcio das Mariñas deixou de prestar varios servicios que se viñan prestando porque non se contemplan e non hai unha delegación expresa. A delegación expresa que figura por parte dos concellos no consorcio é a recollida de lixo, o servicio de lacería e cancería e os servicios sociais especializados. Todo o resto, temas deportivos, de probas deportivas que se facían en conxunto e que estaban moi ben, temas de promoción económica, promoción turística, de emprego, de programas culturais, algúns ademais con unha traxectoria longa, se deixaron de prestar porque precisamente se estaba incurrindo en algo que non se podía levar a cabo. Nesta nova mancomunidade esperemos tamén poder precisamente incorporar novos servicios que se poidan levar a cabo. En todo caso, asesorados polos xuristas
consorcio veremos hasta onde se pode chegar e cal a intención tamén de todos os concellos. Non é o mesmo mellor o desexo que poidamos ter concellos pequenos en donde somos máis partidarios normalmente de precisamente esta mancomunidade de servicios, porque é a posibilidade que temos de ofertar máis servicios aos nosos veciños que noutras condicións non podemos, por ser un concello máis cativo, e que ao mellor outros concellos non están por esa labor. Entonces, eso é algo que todavía non podemos adiantar. Moi ben. Ten a palabra o voceiro do BNG. Ben, pola nosa parte somos partidarios de, como se decía, comarcalizar servizos, porque é a maneira de ter máis e mellores servizos, non? De todas maneiras, bueno, discrepamos con algunha forma do funcionamento do consorcio. Entendemos que iso será obxecto de debate máis adiante cando se debatan os estatutos. Entonces, pola nosa parte, hoxe o noso voto será abstención. Ten a palabra o voceiro de Alternativa aos Veciños. Sí, bueno, reafirmar, en certo modo, o apoio a este acordo que se propón hoxe, reafirmar o voto que xa se manifestou na comisión de outro día. Se ben é certo que, bueno, nos gusta máis a redacción do punto número 1 que se propón no día de hoxe, que ven a coincidir ou ser máis coincidente, por dicilo así, cos informes de Secretaría de Bergondo, lóxicamente. Entón, bueno, preferimos esta nova redacción do punto primeiro, e, bueno, noso voto favorable, claro está. Votos a favor da proposta? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobado, por tanto, o acordo de constitución da mancomunidade. O punto número 4 é a designación dunha praza pública a nome de José García Verdía, acordo que proceda. Ben, a Comisión Informativa de Asuntos do Pleno ditaminou favorablemente por maioría de votos a favor e propón ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Con data 12 de xaneiro de 2020 e registro de entrada na oficina 999-44, a Asociación José García Verdía presenta ante o Concello un total de 800 asignaturas constituída para promover un homenaxe ao falecido cura párroco de Guísamo, achegando os méritos do mesmo na implicación total na parroquia, o acondicionamento da igrexa e do cemiterio, afrontando as tarefas tan variadas e necesarias como dotar de traída de auga a parroquia, feito este que sería a súa aportación máis valorada e recordada, apertura de camiños, impulsar os procesos de asociación, unido ao seu importante papel de educador e total disponibilidade para que o solicitasen, engadindo a súa insaciable curiosidade intelectual, o que o fixo manexiarse con soltura nun incrible número de linguas. O Regulamento Especial de Honras, Distincións e Nomeamentos do Concello de Bergondo, publicado no Boletín Oficial da Provincia número 70, do 26 de marzo de 2007, recolle no seu artigo 19 que o Pleno da Corporación poderá designar unha vía pública, complexo urbano ou instalación municipal co nome dunha persoa vinculada ao pobo de Bergondo co fin de reconocerlle especiais merecementos seus servizos extraordinarios. O trámite recolle no citado regulamento e o contido nos artigos 20 seguintes do mesmo indica que se iniciará por resolución da alcaldía que nomeará instructor e logo deste un secretario. Dado o coñecemento desta alcaldía dos pasos dados pola asociación, neste suposto asumiu esta alcaldía a fase instructora. Consta incorporado o expediente o citado escrito, no que constan máis que sobradamente os méritos para acreditar o nomeamento dunha praza co nome de José García Verdía. Ademais, consta tamén a documentación relativa á titularidade pública da plaza de Guísamo, cita ao carón da antiga reitoral. No uso das atribucións legalmente conferidas, por la presente propoño á Comisión Informativa de Asuntos do Pleno que tamén favorablemente a seguinte proposta de acordo. Único, designar a Plaza Pública de Guísamo como Praza José García Verdía ao abeiro do disposto no artigo 19 do Regulamento Especial de Honras, Distincións e Nomeamentos do Concello de Bergondo. Ben, pois como se traslada xa na propia proposta, a petición desta asociación creada en proceso pois para homenaxear a don José, e despois de que se presentara esa documentación, esas 800 sinaturas que estos veciños foron recabando,
e un informe tamén no que consta a labor feita por esta persoa. Destacar non precisamente a súa labor pastoral, xa que eso podría dar lugar pois a que, bueno, podría ser unha cuestión ligada ao seu propio oficio, ¿no? Como se suele decir, sino precisamente algo totalmente alleo e que todavía pois, honra máis, como se di na propia proposta. E son esas labores de infraestructura e esa labor pedagóxica importante, non centrada únicamente en Guísamo, eso tamén me gustaría recalcalo, basta que a alcaldesa sexa desa parroquia para que isto non se centre únicamente e non se vexa como unha cuestión tamén dos veciños de Guísamo. Me gustaría que isto fora entendido como unha cuestión municipal, porque ademais así o querería pois, José García Verdía, que ademais tuvo o detalle de ceder parte da súa biblioteca ao municipio e que está, como lles decía outro día, pois na Senra, unha biblioteca especializada en temas de medicina e bueno, estou segura de que lle gustaría pois tamén a José, que non que fuxía, por certo, de calquer tipo de homenaxes e de agradecementos. Entonces, bueno, polo de pronto estaría ruborizado seguramente. Ben, como unha cuestión que fora xa do acordo plenario, indicar tamén unha serie de accións que se van a levar a cabo e que vaya donde o peso recae tamén nesta asociación e é, bueno, pois unha homenaxe cun xantar e unha exposición fotográfica e tamén pois a colocación dun monolito que amablemente, bueno, pois pagaron entre todos os veciños e demais. Bueno, adianto tamén, por se alguén todavía non o coñece, cousa que me extraña, pero bueno, será o día 7 de marzo na praza precisamente nesta praza, en donde xa se aproveitará para darlle nome, si así se acorda hoxe no pleno neste pleno. Ten a palabra o voceiro do Partido Popular. Moito máis non queda que decir de don José, pero hai que recordar que foi o impulsor da transformación de Guísamo naqueles anos 70. Seguimos tendo ainda a traída de augas del, que parece mentira, que nestes tempos algo que foi tan novedoso pois siga funcionando, e ademais é un orgullo. Aparte de todo o que fixa na actividade social, cultural, o teléfono. Eu acordo que a xente que fora o primeiro que trouxera o teléfono para aí. E a mí o que me gusta destas iniciativas é que un grupo de veciños sea capaces de xuntarse e reconocer das seus veciños máis relevantes, traer estas fórmulas para que se reconozca e se recorde a labor de impulsores e de vertebradores de como foi don José. Nos vamos votar a favor, por suposto, e axudar no que podamos. Ten a palabra o voceiro do BNG. Nada, como xa lle tiñamos trasladado a asociación no seu momento, recoñecemos a labor social do señor García Verdía, por tanto, nós tamén vamos a apoiar a proposta. Ten a palabra o voceiro da Alternativa aos Veciños. Sí, por suposto, bueno, todas estas, o que hoxe se somete a acordo e todas as accións que se están promovendo e se promoveron xa, contarán con o noso apoio, faltaría máis. Quería destacar unha cousiña que xa avanzaba, xa decía a alcaldesa fai un ratiño, non? Que efectivamente non só é unha, lóxicamente se centrou máis en Guísamo, porque, por dicilo así, era o seu centro de operacións, non? Entendámonos, non quero dicir, lóxicamente. Pero sí que é certo que chegou a máis ámbitos, non? Eu podo poñer o meu caso, eu son un de tantos que naqueles fai moitos anos xa, pois asistimos ás clases de don José, non? Lembro inglés e latín, se mal non recordo, non? Esa faceta, unha das facetas quizás máis destacables e máis coñecidas tamén, ao marxe do tema que xa mencionaba, da traída de augas, do teléfono e demais. Despois hai outros aspectos interesantísimos da biografía de don José, que
que ben recolleron ademais os autores dun libro editado recentemente, nunha separata que xa se publicara no Anuario Brigantino, que están hoxe aquí presentes, non? Aspectos moi incluso descoñecidos, teño que recoñecer que descoñecidos para mí, non? Eu non sabía que tiña esa faceta de gran traductor de obras clásicas, non? Unha cousa para min que nin lembro tan siquiera, don José falaba moito, non? A parte de dar as clases, polo menos comigo, non? Do que eu lembro, falaba de moitísimos temas, que ao mellor nese momento non tiña que ver ca clase, pero gustaballe moito falar, era moi falangueiro, non? E non lembro que comentar esa labor tremenda, non? É dicir que hai facetas que ao mellor non están aínda suficientemente estudadas, non sei se se pode afondar nelas, pero, bueno, é unha figura dun enorme calado, diría eu, para Guísamo e para Bergondo. Ben, pois esperando que este sexa o primeiro de moitas máis prospeccións dentro desa vida, pois votos a favor da proposta. Enténdese, por tanto, aprobada por unanimidade. Gracias. O punto número 5 é a moción do Grupo Municipal do PSDG-PSOE sobre financiamento das entidades locais na prestación do servicio de axuda no fogar. Ten a palabra neste caso a concelleira de Servicios Sociais, por ser un tema caído no seu ámbito. O Grupo Municipal dos Socialistas de Bergondo desexa someter a consideración do Pleno a seguinte moción sobre o financiamento das entidades locais na prestación do servicio de axuda no fogar. Os concellos somos a administración máis próxima á cidadanía, estando en contacto directo coa veciñanza, pero estamos a asumir cada vez máis competencias impropias que deberían asumir outras administracións. Competencias que non veñen acompañadas do suficiente ou correspondiente financiamento con que facerlles fronte. A axuda no fogar é unha desas competencias impropias, xa que corresponde ás administracións autonómicas e estatal, pero que cada vez de xeito máis preocupante está a supoñer unha carga financiera ás veces xa inasumible para os orzamentos locais. A Xunta de Galicia aporta dende o ano 2008 €9,70 hora, como máximo, sen levar a cabo ningunha actualización, quedando estancado o precio hora. Outras administracións, como a Deputación da Coruña, aportan desde o ano 2018 €12 hora, un precio máis acorde co custe total do servicio. O que está a suceder neste momento é que os concellos nos vemos na obriga de actualizar as licitacións para a prestación deste servicio. Estas novas licitacións, ás que agora temos que facer fronte desde os concellos, contemplan actualizacións de prezos que van desde os €16 hora hasta os case €23 hora, xa que, como é normal, nos últimos anos os salarios incrementáronse e os convenios colectivos modificáronse. Dito incremento de precio hora redunda en gran medida nunha xusta mellora nas precarias condicións contractuais que a día de hoxe sofren as traballadoras, na súa inmensa maioría, e os traballadores deste servicio. Unha mellora das prestacións ás persoas usuarias, fundamentalmente persoas maiores e dependentes. Polo anteriormente exposto, esta corporación local insta a Xunta de Galicia e o Goberno do Estado a asumir o custo hora dunha competencia que lle é propia, ou, cando menos, dotar os concellos das cantidades orzamentarias suficientes para facerlles fronte, chegando como mínimo á achega que fai a Deputación da Coruña. Segundo, instar a Xunta de Galicia a negociar e aprobar cos concellos, a través da FEGAN, nos primeiros 4 meses do ano 2020, un sistema de financiamento xusto e acorde coas condicións laborales do ano 2020 que permita aos concellos manter e mellorar os servicios de atención á dependencia e axuda ao fogar. Bueno, traemos esta moción porque, bueno, como ahora todos os concellos temos que licitar co novo convenio colectivo dos traballadores do SAF e as actualizacións dos salarios que falta lles facía e tiñan que facerse, pois vai nos supoñer un incremento nos orzamentos municipais. Unha competencia que non debería de ser nosa, pero que estamos asumindo porque a xente maior, a xente con dependencia,
temos que atendela e teñen que estar nas mellores condicións posibles, pois vaise nos facer moi costa arriba facer este tipo de licitacións, porque, bueno, vamos ter que chegar a unha licitación precio hora na libre concurrencia, pois ao mellor dos 18 euros, e chegaremos a hora de dependencia en festivos e domingos de casi 23 euros. Entonces creemos que tanto o Goberno, a Xunta de Galicia, o Goberno galego, como o Goberno do Estado, pois que deberían de axudar e aportar unha cantidade importante, como está facendo a Diputación da Coruña nestes intres, para a libre concurrencia, e que polo menos, xa que o Concello temos que facernos cargo de todo isto, pois que non lle supoña para as arcas municipales tanto incremento e tanto esforzo. Ten a palabra o voceiro do Partido Popular. Mire, nós vamos votar en contra. Primeiro, ao contrario do que indica a moción, non é certo que o Servizo de Axuda no Fogar, o SAF, sexa unha competencia impropia dos concellos. Mais ben ao contrario. A Lei de Servizos Sociais de Galicia, aprobada, por certo, cando gobernaba na nosa comunidade o Partido Socialista, non só establece que lle corresponde aos concellos prestalos, senón que, ademais, é un servicio mínimo obrigatorio. E por que a Xunta está a facer un importante esforzo económico co funcionamento do SAF de dependencias? Só para os concellos da provincia da Coruña, máis de 48 millóns ao ano, 14 veces superior ao que destina a Deputación na Coruña, na provincia da Coruña, ao SAF básico. De libre asignación non necesita que os seus beneficiarios sexan dependentes. A achega da Xunta. As entidades locais xestionan o servizo de axuda no fogar, pero a Xunta de Galicia tamén contribúe financiando 9,7 euros a hora, como ben decía, que na práctica da totalidade dos casos supón máis da metade do costo do SAF. Mentras a Xunta de Galicia destina 46 millóns de euros para sufragar a atención que reciben nas súas casas veciños e veciños dependentes desta provincia, 14 veces máis do que o organismo provincial da Coruña está aportando para o SAF básico. Estos son os feitos, uns feitos que reafirman un compromiso da Xunta de Galicia en materia de atención á dependencia. Galicia é a comunidade autónoma na que se referencia en toda España en axuda no fogar. Os datos do Inserso sinalan que na actualidade máis de 23.000 galegos e galegas reciben cuidados en atención profesionais nos seus domicilios. Esta cifra supón caso 33% dos dependentes atendidos a través de diferentes programas e prestación de dependencia. Tamén supón que nos 10 anos de goberno do Partido Popular Galicia multiplicáronse por 16 as persoas que se beneficiaban do servizo de axuda no fogar. Non é a Xunta o que está a falar nin en intención nin en financiamento. É o Executivo Central o que está a desatender as súas obrigas neste eido. A Lei de Dependencia establece un financiamento ao 50% entre a Administración Central e Autonómica, pero na actualidade, do total que se destina a dependencia, Galicia paga 3/4 partes, un 76 frente a un 24 que achega o Estado. Polo tanto, a quen hai que pedir contas é o Executivo Central do PSOE. A Xunta está a cumprir. O Goberno Central é o que debe ás galegas e aos galegos dependentes máis de 200 millóns de euros ao ano, cos que Galicia pode dar un impulso histórico en atención a estas persoas. O que votamos en falta nesta proposta do Partido Socialista é que non se exixa o recentemente constituído Goberno de España que de unha vez por todas cumpra coa lei de dependencia e pague o que debe a todos os galegos e galegas. Ten a palabra o voceiro do BNG. Ben, consideramos que o SAF é un servizo básico para maiores e dependentes. Bueno, que debe de haber un compromiso firme por parte de todas as administracións para dar un servizo óptimo e de calidade. Entendemos que todo o que sexa dotarnos de máis recursos é bo, como non pode ser de outra maneira. Por tanto, nos vamos a apoiar a proposta. Ten a palabra o voceiro da Alternativa dos Veciños. Sí, nos
imos apoiar esta moción e, bueno, destacar simplemente unha cuestión que o feito de que se sexa consecuente e responsable tamén pedindo ou instando tanto a Xunta como ao Goberno do Estado para que, bueno, cumplan o que consideramos que deben, o que considera neste caso o Partido Socialista, no? Que é o actor da moción, para que cumple cos compromisos que sexan necesarios, no? Que digo isto porque, bueno, digo consecuente e responsable no sentido de que me parece que iso é o acaído, no? Con independencia de que en Madrid ou en Santiago gobernen uns ou gobernen outros. Iso é o responsable. Gracias. Precisamente porque somos conscientes da responsabilidade que ten o Estado, parece que vostedes non leron ben a moción. Instamos a Xunta e ao Goberno do Estado. Vostede acaba de dicir, non lle están vostedes reclamando ao Goberno do Estado. Insisto, eso é o que pon a moción. Sí que se lle reclama ao Goberno do Estado, precisamente porque a parte da financiación lle corresponde ao Estado. Simplemente xa ese pequeno matiz. A Xunta non está facendo ningún incremento na baremación económica. O que sí é certo que está facendo, e é porque cada vez hai máis necesidades, é incrementando o número de horas. E estou convencida de que os retrasos que temos a día de hoxe se van a ver moi beneficiados a partir de agora que empezamos a entrar en campaña e empezaremos os concellos a recibir un montón de horas por parte da Xunta de Galicia para poder asistir aos nosos veciños. E gracias. Lástima ás veces que non haxa eleccións máis a miúdo precisamente por iso. E o que se reclama é que ese importe de 9,70 que leva sin actualizar durante máis de 10 anos, que se actualice. Por qué? Porque os precios dos convenios sí se actualizaron, que facía moitísima falta, sí están actualizados. E que se poñan como mínimo hasta os da Diputación, que van en libre concurrencia, en donde o fai a Diputación porque sí, porque queren, porque están, pero ademais non entendan incluso isto como unha cuestión partidista, porque a Diputación, cando gobernaba o Partido Popular, xa empezou a facer un plan de financiamento dos servicios sociais comunitarios e xa empezou a incluir precisamente unha axuda que a Xunta non estaba a dar nos servicios sociais, nunha competencia que neste caso sí que é unha competencia autonómica. Permítame que tamén lle corrixa. Polo tanto, o que estamos pedindo é que dentro de uns meses nos vai a pasar como lle está pasando ahora a moitos concellos. O servicio de axuda no fogar vai a ser un dos contratos máis importantes en donde a carga que vai a poñer o concello vai a ser importantísima, pois polo menos que sea aliviada na súa meirande parte, ou polo menos no que se poida por parte das administracións que teñen as competencias tamén neste caso. Simplemente eso, porque cando toque facer os orzamentos, xa digo, e os novos pliegos, a día de hoxe nos estamos nun precio de 15-17 euros por tanto en horas de luns a venres como de domingos e festivos. Os precios que están salindo ahora son de 20 e 23. E iso traducido en miles de horas, estamos falando de moitísimos cartos. Tanto que estamos vendo que en moitos concellos está habendo problemas moi gordos co servicio de axuda no fogar, porque as empresas non están podendo precisamente con eses incrementos. Simplemente solicitamos financiación axeitada para as entidades locais e ya solicitamos aos organismos a quen lle compete. Solo unha apreciación. Solo lle recalco que a lei de dependencia do Estado di que ten que ser 50-50. Sí. Hai unha parte desa lei que alguén non está cumplindo. Primeiro vamos a facer que se cumpla a lei. Hai alguén que non está cumplindo, e precisamente está gobernando o Partido Socialista. Entonces, a mí me parece ben que se regulen que se vai a alza, que todo o mundo traballe de forma adecuada e teña as súas garantías, pero quen debe, que pague.
Porque ao final vostede vota a culpa sempre aos que menos lle convén. No, cada No, un, porque cada un lle vota a disculpe. culpa, igual que vostedes lle votan a culpa a un goberno que leva escasos 2 meses, bueno, ahora escasos días, pero sí, a culpa é dun goberno leva un ano e pico, non se equivoque. dun goberno que non tuvo os orzamentos aprobados. A culpa sempre da chacha. Polo tanto, votos a favor da moción, votos en contra, enténdese aprobada a moción. O punto número, bueno, ahora chamémoslle 5B, aquí houve un 5 repetido, digo para non facer agora toda a renumeración no propio orde do día. E a moción tamén do Grupo Municipal do PSDG-PSOE sobre a política do Goberno galego en relación co servicio de pediatría. Ten tamén a palabra a concelleira de Servicios Sociais e Sanidade. O Grupo Municipal dos Socialistas de Bergondo desexa someter a consideración do Pleno a seguinte moción sobre a política do Goberno galego en relación ao servicio de pediatría. Durante o pasado verán de 2018, a Xunta de Galicia asumiu de forma clara a decisión de concentrar os servicios de pediatría en atención primaria en torno ás vilas e poboacións máis poboadas da comarca da nosa provincia. Esta decisión ten que ver coa necesidade cada vez máis recorrente de resolver o problema derivado das vacacións e baixas dos e das profesionais que están prestando servicio nos Sergas e a ausencia de número insuficiente de profesionais de pediatría para cubrir estas ausencias. Noutros centros, a ausencia de pediatra cóbrese con médicos de familia. Esta problemática só está fundamentalmente concentrada no rural, sendo un exemplo máis de manifesta falta de compromiso do Goberno galego hacia o rural da nosa provincia, posta en práctica dunha clara intención de concentración da poboación en vilas e cidades, e responsabilidade do Goberno de afrontar de xeito serio e real o grave problema demográfico que estamos a vivir na nosa provincia, ao igual que no conxunto de Galicia. O peor desta situación é que a Xunta de Galicia non é quen de garantir que a agrupación de profesionales ou a agrupación de varios concellos nun único centro de atención pediátrica sexa unha decisión temporal, senón máis ben o contrario, o que acentúa a preocupación de pais e nais que cada vez dubida máis da continuidade do servicio de pediatría en primaria nos seus centros de saúde de referencia por profesionales especialistas en pediatría. Existen diversos problemas que recrudecen o problema da ausencia de profesionais de pediatría. Unha nula vontade do Goberno galego para reclamar do Goberno de España nos últimos anos o aumento notorio de plazas MIR previa. Deficiente política laboral que prima inestabilidade e eventualidade nos profesionais. Ausencia de políticas de contratación con visión a medio e longo prazo que non só eviten a fuga de profesionais de Galicia a outras comunidades autónomas, senón que procure incorporar ao sistema galego a profesionais doutros lugares. O problema do deficiente número de profesionales ten consecuencias na perda de calidade do servicio. De aí a agrupación de pediatras en torno a centros de saúde que funcionan como puntos de referencias comarcais. É urxente considerar o servicio de pediatría coa importancia que merece e facer un plantexamento común que resolva o problema actual e deseñe as medidas a medio e longo prazo para estabilizar a situación de pediatría coa vontade de fortalecer un servicio moi demandado, valorado e necesario para a cidadanía. É o caso do Concello de Bergondo, que do verán pasado non se cobren as vacacións de pediatría nos centros de saúde de Guísamo e Bergondo, tendo que desplazar os veciños e as veciñas as súas pequenas e pequenos ao centro de saúde de Sada e atendendo solamente as urxencias, situado a 10 km do noso concello, ou do contrario, ser atendido polo médico de familia sen experiencia nin formación pediátrica de ningún tipo. Polo anteriormente exposto, esta corporación local insta ao Goberno galego a 1. Dotar de maior estabilidade posible os profesionais de pediatría traballadores do sistema galego de saúde, co obxecto de que non se consolida a súa precaria situación laboral, evitando así a fuga de profesionales por motivos de condicións laborais. Retrasar voluntariamente a idade de xubilación dos profesionais. Desenvolver un plan de contratación de profesionais de pediatría en atención primaria, abrindo a posibilidade de incorporar o maior número posible de especialistas para obter unha solución o máis áxil posible do problema de ausencia de persoal para o servicio. 4. Acordar co Goberno de España a axilización dos procesos de acreditación de prazas de novo ingreso á formación especializada en pediatría
e dotar recursos necesarios aos centros sanitarios para que exista a mellor cobertura posible de todo o proceso formativo. Continuar coa implantación da enfermería pediátrica, xa que a pesar da creación de especialidade no ano 2005, o impacto deste novo especialista en atención á infancia e en atención primaria é escasa ou nula. Bueno, xa sabemos todos como están os servicios de pediatría nos concellos do redor e no noso propio. Se agora mismo temos un pediatra que atende os centros de saúde de Guísamo e de Bergondo, pois en calquer momento o goberno da Xunta poderá decidir si o leva, si decide que Bergondo non teña pediatra propio. Non é nada descabellado, tal como están indo as cousas. Entonces, por eso presentamos esta moción, para que se teña en conta que a pediatría é unha parte máis importante da medicina, igual que necesitamos médicos de atención primaria, necesitamos pediatras e que cubran a todos os nosos nenos e as nosas nenas, e que non teñamos que desplazarnos aos concellos limítrofes para que poidan ser atendidos. Nestes momentos, Bergondo, desde esta semana, mínimo hasta o martes, non ten pediatra. Os nenos e as nenas que solamente sean urxencias teñen que desplazarse a Sada no seu defecto ao Teresa Herrera. Non se pode intervir nos públicos, non se pode intervir nos plenos, por favor. A pediatra nestes momentos non está, pode estar de baixa, pode estar de vacacións, todo o mundo ten dereito a coller vacacións e ou poñerse enfermo, eso tal, pero a obriga é sustituíla. Entonces, en estes momentos, desde o ano pasado, o pediatra de Bergondo, como outros concellos, non se están sustituindo, e nin ven outro pediatra de outro concello a facer a consulta aquí en Bergondo. Entonces, eso supón, un esforzo moi grande que teñen que facer os pais e as nais de Bergondo para que os seus fillos estén atendidos. Por eso nos traemos esta moción hoxe ao pleno. Ten a palabra o voceiro do Partido Popular. Mire, desde a Consellería de Sanidade e do Servizo Galego de Saúde adoptaron as seguintes medidas para poder solucionar este déficit de falta de pediatras, que sabe que os pediatras non salen así. Convocatorias anuais de OPEs, nas que se priorizan as categorías propias do primeiro nivel de asistencia como médico de familia, pediatría de atención primaria e especialista en enfermería familiar e comunitaria. No ano 2016, convocaronse 10 plazas de pediatría en atención primaria e 9 en facultativo especialista de área. No ano 2017, 4 plazas de enfermería especialista de pediatría e na oferta de 2018, 58 plazas de pediatría de atención primaria, 27 facultativo especialista de área e 4 enfermería especialista de atención pediátrica. Na OPE de 2019 hai 35 plazas de pediatría de atención primaria e 6 de facultativo especialista de área e 10 de enfermeiro especialista en enfermería pediátrica. Fomos unha comunidade pionera na actuación de plazas de enfermería especialista. A tal fin responde a aprobación do decreto 81/2016 de 23 de xuño, polo que se crea no ámbito do Servizo Galego de Saúde a categoría estatutaria de personal enfermeiro especialista. Esta nova categoría abarca especialidades contempladas na normativa estatal. Isto é a especialidade de enfermería familiar e comunitaria, a de saúde mental, a do traballo, a de pediatría e a de xeriatría, e a especialidade en cuidados médicos cirúrxicos. A prórroga de idade de xubilización desde o ano 2015 é patente. 116 médicos de familia e 20 pediatras acolléronse á mesma. O concurso de traslados está aberto permanentemente. A estabilidade, o 88% estructural do Servizo Galego de Saúde ten carácter estable. O 86% do personal facultativo é estable. Mais en concreto, o 96% dos médicos de familia son estables e os pediatras chegan casi ao 100%. Galiza logrou un incremento de plazas MIR acreditadas dos últimos 10 anos na especialidade de pediatría, elevando un 35% a súa capacidade docente nesta especialidade, pasando de 20 a 27,
polo que cada ano poderán formarse 7 pediatras máis por curso nos hospitais da rede pública galega. Tamén se iniciou un proceso o máis participativo posible en atención primaria, que non conta con antecedentes na nosa comunidade e posiblemente ningún outra. A través deste proceso elaborou o Plan Galego de Atención Primaria 2019-2021 que foi aprobado o 16 de maio de 2019 polo Consello da Xunta. As medidas a votar pasan inexcusablemente pola participación de todo, as administracións públicas, os profesionais e a ciudadanía, porque todos somos responsables de manter o que tanto tempo levou construir, impónse un diálogo e as decisións comparativas. Non todas as medidas corresponden na administración autonómica, tamén estamos do Goberno Central e doutras administracións. Na moción que vostedes traen, bueno, pois din cada cousa que eu, non sei, deberíamos de repensar. É certo que fan falta pediatras, nadie o duda, pero non salen así. Pero se fixeron moitas cousas para facelo. Non só pasa en Galicia, Vostede ve a prensa, en todos os sitios están faltando pediatras. Entonces, non sei, eu vexo que a veces hai que ter un pouco máis de información, porque xa se está facendo que a edade de xubilización sea máis tardía. Xa hai profesionais que se meteron neste proxecto, pero se os pediatras non hai, pois habrá que intentar, como pasou no caso de Berín, que non había, ao final, se conseguiu trasladar a alguén. Pois sí, pois efectivamente, pois habrá que facer máis esforzos. Apareceu. Pero mire como apareceu. Perdón, é en serio, que No, sí, son os restos do canal. Eso non me sorprende nada, non se preocupe. Ten a palabra o voceiro do Benega. Bueno, este o debate de sempre co Partido Popular sobre a sanidade, non hai pediatras. Eu recomendolles que vayan a buscar a Portugal, por exemplo, porque claro, non hai pediatras, pero por que non os hai? Porque teñen unha situación laboral de precaria para baixo. Non é unha situación de Bergondo. O Hospital de Verín, Carral, Betanzos, San Sadurniño, Fisterra, podo seguir así hasta o infinito. Sobre o Hospital de Verín, que acabo de decir, bueno, resulta chamativo que ainda se atrevan a tirar por aí cando apareceron os pediatras gracias ás 20.000 persoas que se foron a manifestar. Aí sí que apareceron os pediatras. Entón, bueno, pola nosa parte, como non apoiar a proposta, porque estamos na defensa dunha sanidade pública de calidade. Apuntaba a concelleira de Sanidade, ademais, que nos derivan ao Centro de Saúde de Sada, pero que o Centro de Saúde de Sada está tamén baixo mínimos. Entón estamos na mesma situación. Ten a palabra o voceiro da Alternativa dos Veciños. Bueno, simplemente indicar que, bueno, información e argumentario de partido non teñen por que ser sinónimos ou termos sinónimos, non? Menos aínda cando se lee, non sei se se entende o que se lee, en fin. Información, afortunadamente, con mayúsculas é outra cousa. Nós imos apoiar a moción, por suposto. Ben, non dubido de que a Xunta fixera accións, pero fíxese vostede, porque eu estuve escoitando, creo que atentamente, e a primeira data que lembro, bueno, porque apuntei, fala vostede de 2016. Claro, é que se empezamos a traballar no 2016, os pediatras non nacen así de la nada. E eu xa lles decía tamén outro día, como o voceiro do BNG, os pediatras están noutros lugares, non só en Portugal, están en lugares en donde realmente poden traballar, non? Non se tiña que ter empezado a actuar no 2016. E logo outro punto, se precisa do Estado e de outras administracións para mellorar isto. Pois non sei, creo que isto sí que xa non é competencia europea, non? Pero bueno, en todo caso, isto sí que vai a ter que ser un tema que a Xunta aborde con seriedade dunha vez. E non o fixo, e entonces ahora, por moito que corra, probablemente non chegue a tempo. Bueno, pois que faga todavía máis esforzos. O caso de Bergondo, por moi sangrante que sexa, porque quen o sofre todos os días, non é o peor. Hai concellos que están moitísimo peor que nós. O noso é que encima é dos exemplos
que aínda che poden dicir, pois non estades tan mal. Claro, é que comparado con outros é que aínda non estamos tan mal. Pero claro, iso non lle vale pois a quen ten que levar a un fillo pois a unha revisión médica. Votos a favor da moción. Votos en contra. Enténdese aprobada a moción. O punto número 6 é a moción do Grupo Municipal Mixto sobre a mellora da sanidade pública. Ten a palabra o voceiro do BNG. Ben, pois a moción vai un pouco na liña do que acabamos de comentar, pero un pouquiño máis alá, non fala só de pediatría, sino de todos os servizos sanitarios en xeral. Solicito que a lea, tamén. Sí, Porque además, ao final, perdón, este é un inciso, o que tamén quedan grabado despois son as audioactas ou videoactas cando se pode, e, bueno, pois nas comisións informativas lemos os acordos, pero, bueno, creo que é importante tamén todo o texto anterior que moitas veces se cita, entón é un pouco máis pesado, pero, bueno, é o que realmente estamos aprobando ou votando en contra. A Corporación Municipal do Concello de Bergondo está preocupada pola situación e perspectivas da sanidade pública tanto do noso Concello como da área de saúde a que pertencemos, como consecuencia da política sanitaria da Xunta de Galicia, presidida por Feijóo, baseada no recorte de recursos e orzamento, o desmantelamento dos hospitais comarcais e dos centros de atención primaria, na ocultación e manipulación das listas de espera, a precarización e explotación do persoal, recorte de camas hospitalarias, privatización e externalización de servicios esenciais, derivacións de doentes a centros privados, desatención clamorosa da saúde mental e das mulleres. Estas políticas levan a sanidade pública a un punto de difícil retorno se non as paramos entre todos e todas. As protestas do centro de saúde, o levantamento da poboación de Verín contra o peche da sala de partos do seu hospital e as protestas de nais e pais contra a falta de pediatras son algunhas das manifestacións do malestar cidadán fronte á crise sanitaria. Cremos que estamos ante un momento importante, en que a Corporación Municipal como representantes do conxunto da cidadanía, indistintamente da forza política a que pertenzan os seus membros, deberíamos traballar conxuntamente para que no noso Concello e na área sanitaria se poida dispor duns servizos sanitarios públicos de calidade. Non se pode ni se debe admitir a deteriorización do noso sistema polos recortes e privatizacións do sistema sanitario público. Os municipios da área sanitaria necesitan uns servizos públicos de sanidade acordes co desenvolvemento social, cultural e democrático dos tempos actuais. Polo exposto anteriormente, solicítase ao Pleno da Corporación o seguinte acordo: apoiar a manifestación convocada por SOS Sanidade Pública o vindeiro 9 de febreiro en Compostela, que o Concello de Bergondo insta ao Servicio Galego de Saúde, dependente da Xunta de Galicia, a cesar da política de desmantelamento e peche de servizos nos hospitais da nosa área, revisar os concertos cos hospitais e clínicas privadas e eliminar aqueles que non sexan necesarios, tal como dispón a Lei Xeral de Sanidade. Reducir as listas de espera e tempos de demora das consultas de atención hospitalaria, probas diagnósticas, cirurxía e procedementos terapéuticos. Publicar as listas de espera ocultas e acabar coa súa manipulación. Paliar a carencia de recursos públicos sociosanitarios da área sanitaria, actualmente moi insuficientes, dadas as características de idade da nosa poboación. Acabar coa política de privatizacións de recursos e de derivar pacientes ás clínicas privadas de xeito innecesario. Acabar coa política de persoal dos servizos de saúde baseada na precariedade e na explotación laboral. Plan de mellora da atención primaria, da saúde mental e da atención á saúde das mulleres. Demandar ao Goberno galego a adecuación dos orzamentos da Consellería de Sanidade e do Servicio Galego de Saúde ás necesidades reais dos nosos centros de saúde e dotalos do persoal necesario para garantir unha atención accesible e de calidade. Comunicar o presente moción da Corporación Municipal á Consellería de Sanidade o conxunto da poboación e dar cos medios posibles para o Concello máxima difusión ao seu contido. Nada, bueno, pois como se detalla exhaustivamente na moción, bueno, todas as carencias cos que contamos actualmente que son mellorables. Tampouco, creo que a moción xa di bastante en detalle. Sí, pola nosa parte, como lle decía o outro día, de feito, despois da comisión informativa tamén recibimos a proposta de moción por parte da plataforma SOS Sanidade Pública. O Partido dos Socialistas de Galicia apoia a plataforma e, por suposto, estaremos o día 9 si non hai nada que así o impida, pois en Santiago nesa manifestación, e tamén animamos a todo o mundo a
poida existir. Hai cuestións polas que non se pode seguir pasando e eu o outro día facía fincapé no tema dos concertos dos hospitais e clínicas privadas. Bueno, pois despois salimos presumindo moitas veces de que as listas de espera pois van disminuindo a costa tamén de que medren os hospitais privados da nosa contorna, e iso é algo que é palpable, non? E parte tamén pois o plan de atención primaria, de atención á saúde mental, as mulleres, cuestións que son moi mellorables, non? Polo tanto, sí, pola nosa parte, pois nada que obxetar e apoiamos a moción, por suposto. Ten a palabra o vocero do Partido Popular. Bueno, escoitando, parece que estamos nun país tercermundista, parece que aquí non temos sanidade. Está moi lexos do que vostedes pretenden. O Orzamento 2020 para a sanidade pública ascende a 4.109 millóns de euros, 121 millóns máis que o ano anterior, o que supón un incremento de 3,1%. O gasto de persoal do Servizo Galego de Saúde son 1.755 millóns de euros, 43,4% do orzamento, 59 millóns máis que o ano anterior. Isto é, por tanto, un 3,5% máis, o maior incremento global do orzamento da Xunta. Isto responde ao incremento de plazas comprometido no Plan Galego de Atención Primaria e no Plan de Hospitalización a Domicilio para este exercicio e a dotación orzamentaria para o abono do 100% dos graus de reconhecido como implementación da carreira profesional. O Orzamento 2020 permitirá a dotación de 400 novas prazas. O orzamento de atención primaria é de case 1.300 millóns de euros, algo máis do 32% do conxunto do Servizo Galego de Saúde, 46 millóns de euros máis que no presupuesto do ano 2019. Profesionais. A Xunta de Galicia está a mellorar a súa situación, como ten que facer dos nosos profesionais coa recuperación de retribucións, co reconhecimento da carreira profesional, coas convocatorias anuais de ofertas públicas de emprego e co concurso de traslados aberto permanentemente co fin de potenciar e facilitar a mobilidade voluntaria e a conciliación de vida laboral e familiar dos profesionais dos Sergas, así como a permanente cobertura de necesidades asistenciais. Tamén se está a mellorar as ferramentas dos profesionais, receita electrónica e internet consultas, historia clínica electrónica, vías rápidas de consulta telefónica, etc. Plan Galego de Atención Primaria. Galicia é das primeiras comunidades autónomas que puxo marcha un plan de atención primaria 2019-2021, aprobado polo Consello da Xunta en maio pasado, que contempla 200 medidas concretas pactadas a curto, medio e longo plazo para evolucionar o modelo asistencial. O plan foi definido coa participación de todos os colectivos implicados, cidadanía, sindicatos, profesionais, colexios e asociacións. Listas de espera. Isto non é un país bananero, prométollo. Seguimos a traballar na mellora dos tempos e agarda quirúrxicos dunha primeira consulta a unha proba diagnóstica. Os datos de lista de espera de decembro de 2019 foron os seguintes, que vou falarte datos. Tempo medio de espera, cirurxía 54,5 días, 7 días menos que no decembro de 2018, sendo esta a mellor cifra desde que hai rexistros. Esta é unha tendencia de reducción que xa se ve manifestando nos últimos anos e que a situación de Galicia este entre as 4 comunidades con menos demora. Primeira consulta 41,5, proba diagnóstica 61,5. Tempo medio de espera, cirurxía prioridade 1, 16,7. Tempo medio de espera, cirurxía prioridade 2, 55,1. A priorización clínica dos pacientes tamén é un obxectivo para o Servizo Galego de Saúde, así como para manter os tempos de agarda das 7 vías rápidas de cancro implantadas en Galicia: mama, colon, pulmón, próstata, veiga, cabeza e colo e o melanoma. E da prioridade 1 cirúrxica. Concertos. A concertación con centros privados leva facéndose desde hai décadas. Isto non inventou o Partido Popular. A través dos instrumentos legais disponibles e dun xeito complementar os servizos prestados polo Servizo Galego da Saúde. Este procedimento de contratación ven se realizando desde antes das transferencias das competencias en materia de sanidade
a Comunidade Autónoma Galega en tempos do Insalud, que xa choveu, e do extinto Instituto Nacional de Previsión. É dicir, o PP non inventou isto de transferir xente a outros sitios. E isto temos que engadir que o importe dedicado a concertos privados entre 2004 e 2008 incrementouse nun 44% e de 2009 ao actual un 5,7%. Agora pregunte quen gobernaba nesas épocas. Ten a palabra o voceiro de Alternativa dos Veciños. Bueno, desde logo a Alternativa dos Veciños apoia e apoiará a sanidade pública que é da galega, que é da que estamos falando. Nós tamén recibimos a moción, certo é que a posteriori da comisión do outro día, por suposto, non só apoiamos a sanidade, sino que apoiamos o texto desta moción e nos termos no que está reflexada. Preocúpanos que a sanidade, como dicilo, a sanidade non é tercermundista, por suposto que non, pero tampouco queremos que chegue a selo, e se seguimos afondando en determinadas políticas, ao mellor si chegamos a unha sanidade tercermundista, a pública. A privada non será tercermundista, todo o contrario, con estas dinámicas que se están seguindo dende o goberno da Xunta, pois terá cada vez máis recursos inxectados dende o público ao privado, e máis poder, e máis recursos, e máis é unha mellor calidade que a día de hoxe aínda se mantén na sanidade pública. Nós queremos que así siga a ser. Sí. Ben, como vostedes falan das melloras, dunha serie de datos aí, non sei, non lle lo vou discutir. Quizás sexa que o orzamento 2020 é porque é en ano preelectoral, porque ora hai para a sanidade, para a dependencia, para os servicios sociais, hasta para comprar coches os taxis. Agora hai para todo así de repente. Non sei entón como hai plantas pechadas, saturación das urxencias ou listas de espera dunha semana para a atención primaria. Eso dius aquí, non hai que ir moi longe. Por outra parte, tamén se derivan citas a hospitais privados baixo ameaza de perder a vez. Non sei se iso tamén é moi lícito. Sí, iba a apuntar precisamente tamén iso. As listas sabemos tamén como baixan. Ninguén discute que poida haber concertos en momentos determinados, é lícito, e ademais é bo tamén facer uso dos diferentes recursos que poida haber na área, non? E que temos unha sanidade de luxo comparado con outros casos tamén é certo. Que é envidiada por outros países, incluso europeos, tamén é certo, pero que estamos vendo como se vai precarizando en favor desas macro institucións privadas, eso é algo palpable. Pero bueno, sempre nos quedará el nuevo CHUAC, que efectivamente, como ahora xa estamos tamén a vistas das autonómicas, por fin xa temos espacio para o novo CHUAC. Vai ser no mesmo sitio. Vamos a facer outro remendo e a ver se desta vez lo acabamos ya de fastidiar del todo. Bueno, e aínda así lle desexo en serio moita sorte, moita sorte, a ver se por fin acabamos tendo un hospital de referencia e tamén cómodo para todos. Se me permite, por alusións, mire, o presupuesto este que dije tan engordado non é da hora, isto vai todos os anos vai increchendo, como lle dixen, 2019 2021 increchou pois casi un 3,5% por ano, vale? Con respecto estamos aprobando vai incrementándose cada ano paulatinamente, que é o que se ten previsto incrementar durante esos 3 anos, 3,5% máis no presupuesto que temos asignado para a sanidade. Pero fíjese, de esos macrodatos que estamos aquí, Dios mío, parece que van todos a centros privados, repítolle, desde o ano 2004 ao 2008 incrementouse nun 44% e dende o ano 2009 hasta o actual un 5,7%.
217 millóns de euros en 2019 e 205 en 2018 estes hospitales privados. Eu creo que a veces hai que ter datos. Eu entendo que é época electoral tamén para todos, porque tamén ven agora isto, non? Agora ven todo para todos, pero vamos a ponernos en contexto. Nin estamos tan mal, nin non temos que deixar de facer nada. Pois é certo que hai que ter datos e hai que ter vista. Non vaya vostede por urxencias. Acabo de ir, fai uns días, o sea que non se preocupe. Votos a favor da moción. Votos en contra. Abstencións. Ninguna. Enténdese, por tanto, aprobada a moción. O punto número 7 é a moción do Grupo Municipal Mixto sobre a creación dun viveiro de empresas dentro de transformación agropecuaria. Ten a palabra tamén o voceiro do BNG. Vale. O desemprego é unha das principais preocupacións da ciudadanía. O noso Concello non é alleo e, según os últimos datos coñecidos, conta con 341 persoas no desemprego, polo que debe implicarse na redefinición do modelo productivo, avanzando cara a un novo modelo económico garante do benestar para todas as persoas. Diante desta situación, no BNG entendemos que as administracións públicas, especialmente os concellos como a administración máis próxima, deben ter un papel activo na procura de novas oportunidades de emprego. Por iso, consideramos que o Concello de Bergondo debe involucrarse na potenciación de alternativas de autoemprego no municipio e potenciar as posibilidades e poñer en valor os recursos que Bergondo ten para crear emprego e conseguir maior desenvolvemento económico. Unha opción para crear novas oportunidades de emprego pasa pola constitución dun viveiro de empresas e un centro de transformación agropecuaria para pequenos produtores locais e da comarca. Un viveiro de empresas é unha estrutura física deseñada para acoller emprendedores e empresas de recente creación, proporcionándoles instalacións e servizos de apoio. É unha cobertura básica que axude no arranque do negocio e mellora as súas expectativas de supervivencia. Nestas instalacións hai servizos comuns de recepción e central con sala de xuntas e os despachos para uso dos emprendedores. Os usuarios achegan unha cota para cubrir parcialmente os gastos de funcionamento, luz, auga, limpeza. As firmas que se instalen deben iniciar a súa actividade nun prazo estipulado no regulamento de uso a contar dende a súa admisión. Igualmente, para a admisión terase como criterio a garantía de que son novos proxectos. Encamiñado á optimización de recursos públicos, o BNG aboga pola colaboración entre administracións, polo que consideramos que unha situación óptima para este viveiro de empresas serían as antigas instalacións do Ligal, Laboratorio Interprofesional Galego de Análise do Leite, por varios motivos, como a súa situación moi preto do polígono industrial ou os seus bons accesos a carón de Nacional 6 e preto do enlace da autopista en Ísamo e Santa Marta. Deste xeito sería unha boa opción para que coa reforma necesaria puidese dar servizo a novos emprendedores e ao mesmo tempo dar uso a un edificio público baleiro dende o traslado do Ligal, a pesar de que hai anos que se especula con súa cesión, como sede do Consorcio das Mariñas, que non se ten concretado, aunque dadas as dimensións do edificio podería dar cabida a todos. Así mesmo, o proxecto de viveiro de empresas veríase completado por un centro de transformación de produción agropecuaria, servizo do que carece a nosa comarca a pesar de ter un sector productivo importante. Este centro axudaría aos produtores de horta, carne ou lácteos a dar valor engadido aos seus produtos e, polo tanto, tamén na comercialización e contribuiría a manter e crear emprego no sector primario, axudando a fixar poboación na comarca. Por todo exposto, o BNG propón ao Pleno da Corporación a aprobación do seguinte acordo: instar ao Goberno local a solicitar á Xunta de Galicia un convenio de colaboración para habilitar no edificio no que se situaba o Ligal, Laboratorio Galego de Análise do Leite, un viveiro de empresas e centro de transformación agropecuaria. Ese era o texto inicial, entonces... Sí. Vale. Sí. Paso ao... Instar ao Goberno local a solicitar á Xunta de Galicia que asuma as súas competencias en relación co seu inmoble no que se situaba o Ligal, Laboratorio Galego de Análise do Leite, en materia de conservación e seguridade xa demandadas por este Concello, e que proceda á súa rehabilitación integral para o seu posterior uso e habilitación como un viveiro de empresas e centro de transformación agropecuaria, e realizadas todas estas actuacións a súa posterior cesión a unha entidade comarcal xestora, como por exemplo o GDR Mariñas Betanzos. Facultar a alcaldía... Nada, bueno, como xa se detalla na proposta, sería dotar de uso o edificio do Ligal, inda que, bueno, co paso do tempo cada vez está máis necesitado de un arranxo a fondo. Bueno, indicar tamén que
o acordo foi modificado na comisión informativa mediante unha emenda do grupo socialista da Alternativa dos Veciños para darlle forma a este final. Sí, bueno, como vostede di, é unha emenda proposta na comisión informativa, xa que víamos desto como un aspecto máis comarcal e, como eu comentaba, incluso xa estivera falado tamén algunha vez no GDR, e creemos que é unha boa oportunidade para o edificio e tamén, como vostede di aquí, para os produtores da zona no que se refire ao centro de transformación dos produtos agrícolas, e como viveiro de empresas, pois tamén a situación é unha situación tamén moi óptima. O sea, hai que mellorar obviamente ali os enlaces e demais, pero eso xa serían cuestións, os accesos, perdón, mellor dito, pero eso xa serían cuestións de menor calado posterior. Nos parece así unha boa proposta. Ten a palabra o voceiro do PP. Sí, nos parece unha boa proposta. Ainda que na comisión informativa votamos a abstención porque tíamos a... Estaba o texto anterior. Sí, con este novo texto non hai nada que alegar. Ten a palabra o Alternativo Específico. Sí, ben, en canto ás enmendas que se mencionan, pois efectivamente, nós poñíamos o acento sobre a responsabilidade que ten a Xunta de Galicia como propietaria deste inmoble no que concierne a rehabilitación e conservación e tamén a adopción dunha serie de medidas de seguridade tamén, non? Sabemos todos como está ese edificio, sabemos tamén como se chegou a esa situación, por un abandono que, do meu punto de vista, é incomprensible, un abandono que vai incidir en que teñamos ou que a Administración, neste caso a Xunta, cando decida acometer algún tipo de rehabilitación, que é o que lle estamos pedindo tamén nesta moción, pois vai ter que acometer unha rehabilitación tremenda, un coste elevadísimo en diñeiro público, por suposto. Sabemos como se chegou a iso, sabemos que durante anos partíamos dunha situación, dun cese dunha actividade que polas circunstancias que fora se cesou, ese edificio quedou abandonado a la buena de Dios, sufriu un espolio terrorífico a plena luz do día, en moitos casos, ata o punto que temos ben visible a día de hoxe, non? Nese sentido, o Concello de Bergondo remitiu varios, neste caso un informe bastante exhaustivo, remitido ademais a 3 consellerías. Estamos falando de outubro de 2017, non? No que xa se manifestaba a situación lamentable na que está e se solicitaba a adopción de unha serie de medidas de peche, de vallado, de sellado incluso, de fosas abertas, de pozos e demais. Lembremos aquel episodio, chamémosle así, que saliu na prensa dun escape de gas misterioso, incomprensible e perigoso, por suposto. É dicir, son unhas instalacións complexas e complicadas. Repito, no que retomo o fío, outubro de 2017 remítese informe elaborado polo arquitecto municipal á Consellería de Medio Ambiente, Vicepresidencia da Xunta e Consellería de Infraestructuras e Vivenda. Ata o día de hoxe non coñecemos resposta ao respecto, nin por escrito, nin que nos conste se teñen adoptado ningún tipo de iniciativas para facer unha intervención mínima de seguridade. Fai unha semana ou 2 semanas, tamén se divo circunstancia, dúas persoas que entraron con outras intencións de habitabilidade, chamémosle así. Falouse con esas persoas marcharon, advertidos do perigoso que podía ser estar nese lugar, pero bueno, non quita que hai un perigo potencial importante. Ben, ao fío disto, nos na comisión dicíamos que o que non podemos, desde o noso punto de vista, o que non podemos tolerar baixo ningún concepto é que a rehabilitación, reconstrucción, o
pouco máis que un arranxo, tal como está o edificio, necesita, a saber, unha cantidad importantísima de diñeiro, como xa dicía antes, non? Creo que esa rehabilitación ten que ser acometida pola Xunta de Galicia, que é o seu propietario, e non pode, con independencia do destino que lle queiramos dar ou que se lle chegue a dar, viveiro de empresas, o sector agrogandeiro que se menciona na moción, sede do consorcio ou da mancomunidade futura, con independencia de que sexa algún deses tres, ou os tres ou outro, que non se menciona a día de hoxe, a administración que ten que correr coa rehabilitación para a súa posterior cesión ten que ser a propietaria neste caso, por unha grave responsabilidade adquirida coa incomprensible, para min, repito, desidia na conservación do mesmo ou protección do mesmo. Por lo tanto, tal e como dixen na comisión, aos concellos e a outros organismos non nos debería de costar un céntimo a rehabilitación dese edificio. Mais aló de que os obxectivos ou os destinos que se lle queiran dar máis adiante, sí, terían que ter unha adaptación a eses usos que se propoñen. Dito o cal, tal e como está formulada a moción e con estas enmendas introducidas, o noso apoio, pois claro, apoiamos a moción, por suposto. Ben, algunha cuestión? Votos a favor da moción? Enténdese aprobada por unanimidade. O punto número 8 é a moción do Grupo Municipal do Partido Popular sobre a suma do Concello de Bergondo ao selo Concellos Emprendedores. Ten a palabra o voceiro do Partido Popular. A Xunta de Galicia e a Federación Galega de Municipios e Provincias FEGAM firmaron en outubro de 2017 un convenio de colaboración para impulsar a creación do selo Concellos Emprendedores. Esta iniciativa, enmarcada dentro da nova lei de implantación empresarial, ten como obxectivos contribuir á captación de investimentos para os concellos e para Galicia no seu consumo, fidelizar empresas con necesidades de expansión e facilitar a creación de novas firmas. Para ser concello emprendedor é preciso comprometerse a chegarles ás empresas emprendedores as seguintes cuestións: máis simplificación administrativa, bonificacións de ata do 95% do IVA, do IBI, IAE e ICO para aqueles proxectos que impliquen nova implantación ou ampliación de empresas xa existentes. Máis facilidades de acceso a suelo industrial, concesión das licencias de obra maior nun prazo máximo de 30 días naturais desde que dispoñen de todos os informes. Máis incentivos fiscais, bonificacións e incorporación do dereito de superficie para favorecer o acceso a suelo empresarial no solo municipio. A cambio, a Xunta de Galicia dará prioridade aos concellos emprendedores en ordes de axudas que se convoquen en réxime de concorrencia competitiva por impulsar o emprego, o emprendemento, o comercio local, os proxectos relacionados ca industria 4.0. En concreto, inclúe un criterio específico no que o baremo de puntuación supoña polo menos un 20% do total. Baixo esta nova modalidade para incentivar o desenvolvemento industrial que acolle a 121 concellos de Galicia, creanse 529 empresas, estando o 45% delas domiciliadas na nosa provincia. Por todo o exposto, propoñemos que o Goberno municipal leva a cabo as accións necesarias para a cesión ao selo Concellos Emprendedores, que a alcaldesa ou concelleiro que delegue a bo término estes acordos. Bueno, eu penso que todos os concellos da Redonda están sumándose a estas iniciativas, e máis, o Concello de Oleiros se sumou non fai moito. Creo que Betanzos está estudando e creo que é unha boa oportunidade para complementar e para seguir diseñando pois un texido industrial e empresarial e de emprendemento no noso concello. Mais cando temos unha taxa de paro interesante, de case o 15%. Por certo, esta moción, esta proposta, este acordo está firmado ca FEGAM. Creo que na comisión informativa, se dixo que isto case era unha ilegalidade. Non estou seguro se é así. Hai cousas que sí. Pois eu fixemos unha consulta e parece ser que
que tanto a FEGAM como a Xunta non encontran Non, eso xa o sei. según a nada. A FEGAM, por certo, está ahora mismo dirixida por un socialista, creo, non? E no 2017 tamén. Pois véxese, ningún cree que isto é unha legalidade. Entonces, son apreciacións que debíamos de, se a temos tan claro, de leválos ao de temos que leválos, non soltalo así. Que non nos convén, perfecto, pero decir esas cousas, de verdad, non entremos neses temas. Se non temos datos subjetivos que nos arropen esta historia. O certo que hai unha proposta de entendemento entre a FEGAM e a Xunta para que os concellos podan incentivar emprendedores, empresarios, que creo que está funcionando. E creo que se solamente en 2 anos que levan vigor xa hai 121 concellos e o 45% están aquí, pois, bueno, eu creo que os humanos que temos un período industrial bastante importante na que podemos aumentar máis o tejido e fidelizar, porque temos moita rotación de empresas no polígono tamén. Pero, bueno, Precisamente non afecta ás empresas que xa están implantadas. Sí, a rotación, unha rotación tremenda. De feito, os beneficios que lle salen ás empresas, unha empresa decide precisamente vir a un polígono ou a outro en función destas medidas. Mire, aquí se dá a circunstancia de que un concello, como pode ser o noso, xa pode ter unhas medidas fiscais máis ventaxosas que calquera outro se non actualiza o seu ICI, o seu IAE, pois igual que levamos facendo nós, porque xa non recordamos prácticamente cando temos actualizadas esas tasas. Tuve ocasión, ademais, de facerlle este plantexamento ao conselleiro en aquel momento de Economía, de Emprego e Industria. Fíjate por onde que isto se pode dar a contradición de que un faga unha subida de tarifas, porque despois tamén o Concello ten que ter recursos, e despois aplicamos as bonificacións e entonces logo nos adherimos al sello emprendedores. Estamos facendo unha trampa, completamente. Non? Nos subimos as nosas tarifas municipais, logo facemos as bonificacións que nos implica aquí a lei e xa estamos xa podemos adherirnos a este selo aos concellos doing business. Isto, bueno, porque vostede mellor non tuvo tempo a pensalo. E é certo que tuvo o respaldo da FEGAM, e é certo tamén que tuvo moito rexeite por parte de moitos concellos que lle plantexaron, ademais, a directiva en aquel momento, e eu digo porque tamén o fixen no Consello Federal da FEGAM. Isto é unha intromisión na autonomía municipal. Claro, se nos din cales son as tasas e os impostos que debemos aplicarlle a unhas empresas, a Xunta nos está dicindo cales son que é o que temos que aprobar nestes plenos. E os concellos que o teñen feito, e eu o dixen así no outro día na comisión informativa, ao final ao mellor temos que acabar facendo, espero que non, é polo único motivo porque senón se condicionan a obtención de subvencións. E iso o dixen outro día na comisión informativa e o sigo a decir hoxe. Eso é un chantaxe por parte da Xunta de Galicia. Se estás adherido al convenio de Concello Doing Business Galicia, entonces che dou 20 puntos en determinadas subvencións, en parques empresariales, en cobradoiros de emprego, etc. Bueno, a día de hoxe todavía nos seguimos optando a esas subvencións. A mellor a partir de hoxe vostede os chama ali e di, oye, mire, que como non acabamos tal, ya non les deis máis subvenciones, Espero que non. Espero que non. Bueno, pois espero que non. E logo hai unha cuestión, máis facilidade de acceso a solo industrial, concesión de las licencias de obra maior nun prazo máximo de 30 días naturais desde que dispoñan de todos os informes. E onde está a prelación despois de todas as licencias que se teñen que dar? No, espera, que isto no, que vas tú primero e este no, tú aunque hayas venido antes, no. E non importa a carga de traballo que haxa no departamento. No, es que lo tienes que hacer en 30 días. Eso sí, non te doi medios, porque non che dou medios. Non che estou dando medios ningún. Te obligo que fagas en 30 días sin darche a posibilidade de poder tampouco ni siquiera contratar a nadie. Non che estou dando eses medios. E isto no seu día se fixo porque había que inventar algo por parte da Xunta para que as empresas non fuxiran a Portugal.
E o mellor é algo que é bo para concellos en donde prácticamente non había solos industriales. E seguramente é bo para concellos que están no límite da fronteira con Portugal. Pero a un concello como o noso, unha empresa non vai a vir por isto. Unha empresa vai a vir se as comunicacións son boas, se os servicios que aquí se ofrecen son bons e, sobre todo, se ten ben pois a cercanía a unha autovía, a unha A6, non deixando nunha AP9. Eso é o que vai a favorecer que realmente haxa implantación de industrias, bueno, dentro do que se chamamos industrias en Bergondo, de que o sector industrial si decida, o sector comercial decida implantarse tamén aquí. Non porque lle fagamos unha reducción, de bonificación dun 95% no IBI, claro, e os que están de antes que se fastidien. Ti pagas o 100%, el que venga de nuevo, como es máis guapo, lo vamos a favorecer con un 95% de IBI, que por certo, e iso é aí onde estamos rozando precisamente a ilegalidade, teñen reserva de lei precisamente todo ese tipo de incentivos. Por iso que, se ao final acabamos... e unha máis, fíxese vostedes, isto foi... Eu teño aquí o texto, e o teño desde o ano 2017, desde que isto saliu. Que, Paco? Non, isto non me digo o conselleiro. Isto se publica e este conselleiro. Non, tuve unha ocasión de comentarlo. Pero non me diu el o convenio, señor conselleiro. Vale, o convenio... Sí. Me diu el... Sí, e eu lle dixen que non estaba de acordo. E eu lle dixen que non estaba de acordo e lle dixen que precisamente non era correcto, e yo demostro ademais con números, se fai falta. Pero mire, xa digo, se tuvo problemas que o primeiro texto precisamente foi informado desfavorable por parte dos servicios municipais, dos técnicos municipais de intervención. E ao final acabaron sacando outra adenda que correxía parte. E iso digo, aínda que no seu momento a FEGAN, que por certo, é certo, o presidente era do Partido Socialista, pero no FEGAN están representados todos os partidos, un vicepresidente é do Partido Popular. O era antes e o sigue sendo ahora. Ademais, coincide que é o mesmo. Polo tanto, insisto, isto é porque a Xunta quere, bueno, pois sacar unha etiqueta con concellos emprendedores. O Concello de Bergondo é un concello emprendedor sin ter unha etiqueta. E xa digo, ao final, ao mellor, nos teremos que acabar adherindo porque senón nos poñen na lista negra. E iso sí que sería denunciable incluso. Sí. Quero recordar que todas as subvencións que se foron pedindo a Xunta de Galicia para o tecido industrial de Bergondo, todas se foron concedendo. Pois precisamente por iso lle digo que non vexo necesidade ninguna de acollernos a esta subvención. Ata o de agora. Entón non hai eso que di vostede que condiciona a subvención, a ver se non la quitan. Por ahora non o sabe vostede. Por ahora vostede non sufriu eso, do que acaba de afirmar que isto pode condicionar as subvencións. Por outro lado, carga de traballo. Pero de verdad vostede dá licencias con tanta prisa? Pero vostede non ve que isto está obrigando. Claro, pero que se isto fora a Coruña, que temos 50.000 licencias do maior, sí, pero é Bergondo, que temos... Isto non se pode asumir, señor concelleiro. Perfecto, moi ben. Inventar algo. Mire, inventaron algo tan grande que foron da man da FEGAM, que é o órgano supramunicipal para acordar estes temas. Órgano donde están de reunión dos concellos, donde todos os concellos delegan unha que se aprobou. 221 concellos non son todos 121 concellos do PSOE, ou do PP, perdón, non son todos do PP. Sei, non.
Entonces, Seino. vexo non tanta ilegalidade, a xente non se suma para ver que non lle quiten as subvencións. E Señor fíxese, concelleiro, e precisamente sei os motivos polos que se aderiron Que ela diga que non lle gusta, mira, os de verdade. alcaldes e alcaldesas, precisamente aderiron por compañeiros eso. do Partido Socialista, se aderiron precisamente para poder ter oportunidades nas subvencións. Vaime dar É a razón nunha cousa. É o único motivo. Vaime dar a o razón nunha único. cousa. O único listo destos 121 concellos foi o de Oleiros, coño, que non protestou e meteus aí, dos primeiros. Foi o máis listo. Non protesta, non di que isto é unha invención, nin di cousas raras. Se apoia nel. Sí, Debe de ser un túzaro. pois será. Pois mira usted que Cousa ben, deles. pero é máis fácil que diga, como lle dixen unhas súas mocións, que non me gusta o seu argumentario, voto en contra, que me conte películas. No, películas ninguna. Home, acaba de decir que isto condiciona as subvencións. Eu lle acabo de decir, dígame cal. Hasta agora ninguna. E de agora en diante, menos todavía. Pero dígame cal, condiciona as subvencións. Di que isto é unha etiqueta que se inventou non sei que. Non, isto foi unha etiqueta que se inventaron a FEGAM e a Xunta. Ah, no, claro. A FEGAM, yo fixo porque, ai, tedes que aprobar isto, que senón vos quito as subvencións. Mire, señora alcaldesa, diga que non lle gusta esa hasta onde. Señor concelleiro, Xa está, sí. isto yo plantou a Consellería Afegán así en riba. E iso é certo. Claro. Ben, ten a palabra o voceiro do Benegal. Dios. Ben, bueno, pois analizando en detalle, o que vemos é que pídeselle ao Concello unha serie de bonificacións e de requisitos, pero o único que sacamos en claro é que vamos a ter máis puntuación nas subvencións. Non garantiza nin siquiera que poidamos que as vayamos a obter, vamos. Entón, non llevemos moito sentido. Xa sei que me vai a decir que tamén hai algún alcalde do BNG aí metido, efectivamente, tamén hai algún concello tal, tamén lle digo, porque non lles quedou máis remedio. Así lle digo tamén. É certo. No noso caso, é así. De feito, perdón, ora lle dou o uso da palabra. O ano pasado, a Xunta publicou que o Concello de Bergondo fora beneficiario tamén da subvención de parques empresariais. Nun primer intre, o Concello de Bergondo quedou en lista de espera. E un mes antes de que acabase o prazo para xustificar a subvención, se nos concedeu. De feito, incluso se nos chamou especificamente por teléfono. Unha vez que o resto dos concellos pois non poden facer fronte cando se lles concede, entonces pasamos os que estamos en lista de espera. Con un mes. De feito, o publicaron. Obviamente renunciamos a esa subvención porque era imposible facer o procedimento. De feito, solicitamos unha ampliación do prazo se era factible, algo que imaginábamos que non o era. Non era factible e así non lo comunicaron. Por lo tanto, houbo que renunciar. Incluso o ano pasado, efectivamente, fomos beneficiarios. De segundas, foi unha mágoa, porque así lles dixemos, nós si houbéramos podido executar o proxecto tal e como tiñamos presentado e con toda... Bueno, era un proxecto, ademais, importante e de envergadura, ademais. Íbamos ao límite, ademais, dos proxectos, non como mellor noutros polígonos. Entonces, ás veces incluso, claro, cuando los demás ya no, entonces vamos a los que realmente sí lo pueden hacer. Pero vamos tarde. Ten a palabra o voceiro de Alternativa aos Veciños. Sí, analizada a cuestión máis polo miúdo, nós non vemos a necesidade de que Bergondo, que é o que nos importa, se adira a este selo Concellos Emprendedores. A lo menos nestes termos, nos que estes condicionantes, eu non direi chantaxe, pero bueno, si vas por mi senda, pois mejor, verdad? Non direi chantaxe. Non vemos esa necesidade, repito. Votos Só unha a... apreciación. Agradezolle que diga que non é un chantaxe, porque me parece que o seu concello é dos poucos que ten un alcalde que non se... O seu concello é Bergondo. No, perdón, disculpe, o seu xefe de filas. Xefe de filas, o seu jefe, o jefe da Alternativa dos Veciños de donde el milita. Estamos falando do Concello de Bergondo. No, pero isto digolle que donde el milita, o seu xefe, é dos que eu creo que ten máis
carisma para que non se sinta coartado por nadie. Entonces, a mí me parece moi ben que non queda o bo para o seu, sin contexto que queira, pero po Concello de Bergondo non queira nada, usted o seu, é igual. Efectivamente, nos temos que mirar por Bergondo e vostedes tamén, como non podería ser de outra maneira, non pola Xunta, hai que mirar por Bergondo. Primeiro Bergondo e la Xunta, se tiene razón, tamén, pero a Xunta despois. Por suposto, o Concello que vostede alude, Oleiros, pois ten as súas dinámicas, as súas circunstancias e fai as súas valoracións, que nós, por suposto, non nos metemos ni nos incumben. Repito, temos que atender a Bergondo. Vale. Vostede fala ben de Oleiros e do seu alcalde cando lle convén. Cando non convén, pois cando non convén, cando falamos de sendas que non conveñen ou de historias que non conveñen, nos metemos co alcalde de Oleiros, non? Sí, bueno, poderíamos falar de moitas cousas. Incluso escritos recibidos polo alcalde de Oleiros, daría moito... Pero mire, cando fale desas cousas... Estamos falando do ano pasado, señor concelleiro. Incluso eu xa me din conta. Ben, volvemos á moción. Votos a favor da moción? Votos en contra? Enténdese, por tanto, rexeitada a moción. O punto número 9, a moción do Grupo Municipal do Partido Popular en apoio ao sector mar industria alimentario da comarca fronte ao proxecto de reforma da legislación de costas. Ten a palabra, o voceiro do Partido Popular. Os proxectos da reforma da Lei de Costas e o seu reglamento causan enorme preocupación para o conjunto das actividades económicas que, para ejercer en condiciones aceptables de rentabilidad, se ubican en la franja costera, fundamentalmente porque necesitan de un emplazamiento y de una disposición fundamental relativo a la captación de agua de mar. Esto se lleva a cabo a través de mecanismos de impulsión y de salida dispuestos en la zona, que va desde sus instalaciones hasta los puntos de captación y salida bajo el agua, soterrados, aprobados y adaptados a la normativa vigente en la actualidad. El proyecto de la reforma del reglamento de costas que está elaborando el Ministerio para la transición ecológica y que por su gran calado va a obligar a reformar igualmente la ley de costas preocupa nuevamente a los sectores productivos afectados, dado que se han pretendido introducir una serie de preceptos nuevos que amparan algunas interpretaciones muy restrictivas que se están haciendo en la ley de costas y se discriminan por todo su articulado. Perdón, disculpe que non... Por todo su articulado, sí. Non sei que parece que dis un chiste porque se están rindo de ti. Non sei. Quen se está rindo? Aí en o sector. Igual, deixos que fan o que queiran. Hai que respetar un pouco. É igual. Señora concelleira, por agora a orde neste pleno apoño eu e non vin que ninguén se estuvera rindo. No, pero si están rindo. Ninguén se estaba rindo. De todas formas, se alguén se está rindo, aproveito para recordar que estamos nun pleno. Ben. Y se discriminan por todo su articulado preceptos nuevos y muy genéricos y abstractos que recrudecen las exigencias medioambientales en claro detrimento de las posibilidades del ejercicio legítimo y sostenibilidad de las actividades ligadas tradicionalmente al mar de Galicia, que son las que conforman el tejido productivo costero de nuestra comunidad autónoma en general y de nuestra comarca en particular. Como por ejemplo el borrador del nuevo reglamento recorta drásticamente la figura de la prórroga extraordinaria de las concesiones que ya ocupan dominio público marítimo terrestre, desvirtuando la letra y el espíritu con el que se creó esta figura en la reforma de la Ley de Costas de 2013 y que venía precisamente a apoyar a las actividades productivas costeras que iban a llegar a su término y ser desmanteladas. Por tanto, en 2018, 30 años después de la Ley de Costas originaria de 1988. La clave de debate estriba en que en dicha ley se creó una figura novedosa que dejó sin efecto la limitación del plazo máximo de duración que se establecía en la Ley de Costas de 1988, precisamente creado una prórroga extraordinaria a contar desde la fecha en la que ésta se solicitara, tal y como la ley y el reglamento establecían y siguen estableciendo.
Lo que pretende con esta reforma del reglamento es modificar el día del cómputo inicial atrasándolo 30 años atrás, hacia el día 1 de la concesión. En el mismo sentido, se refuerzan los requisitos necesarios para renovar las concesiones y para obtener prórrogas de las actuales existentes, pasando de los 4 criterios orientados hasta hoy vigentes a 18 que se pretenden introducir. Y lo más preocupante es que la mayoría de estos nuevos requisitos quedan en una total indefinición, de manera que sea la puerta abierta para la arbitrariedad más absoluta a la hora de decidir desde un despacho ministerial cuáles de estas empresas y sectores se les permite continuar y a cuáles se les expulsa. Por ejemplo de abstracción y por tanto de seguridad jurídica que provoca los requisitos nuevos en el impacto paisajístico, la protección ecológica y la interacción tierra-mar, el incremento de altura de ola o cambio de dirección de oleaje. Otros criterios como lo de previsto en cualquier otra norma española o europea, así como convenios internacionales que contengan regulación relativa a costa-mar, citas textuales del borrador del nuevo reglamento. Sobre una base tan endeble y maximalista que se pretende revisar todas las ubicaciones actuales en la costa que según los informes del Ministerio pueden no coincidir con estos nuevos criterios del borrador, algo que puede llevar a las consecuencias devastadoras para sectores productivos gallegos vinculados a la costa y a toda la economía social y pesquera al verse potenciados efectos no solo industriales, productivas del país, sino una enorme cantidad de explotaciones asociadas, minicultura, acuicultura de bivalvos y marisqueo, amén de edificaciones viviendas entre ellos. Por otro lado, que la experiencia de estos sectores evidencia que no son actividades en absoluto insostenibles desde el punto de vista medioambiental, como prueba el que están fuertemente controlados por diversos organismos públicos y de hecho en ningún momento del borrador se afirma que la causa de la modificación sea problemática del tipo ambiental, sino únicamente una decisión conceptual, la apuesta de las autoridades de costas por un litoral libre de actividad productiva, lo que supone una vez optar por un uso preferente. Por estas razones, y haciendo un llamamiento a todos los representantes públicos de la corporación y a su sentido del deber y responsabilidad, el Grupo Municipal Popular insta al Pleno del Ayuntamiento a adoptar los siguientes acuerdos. Instar al Gobierno de Estado, especialmente al Ministerio de Transición Ecológica, que reconozca la realidad de la comunidad autónoma gallega y en Bergondo en relación a la realidad histórica y socioeconómica del sector mar, industria, acuicultura y marisqueo, que a lo largo del último siglo sirve como base fundamental para el desarrollo social y económico de esta comunidad y que pone en entredicho el reglamento absurdo que demuestra el claro desconocimiento de la realidad social de nuestra comarca. Con carácter previo a la aprobación de la modificación alguna, entablar una mesa de análisis y negociación con los sectores vinculados al mar para acordar un acuerdo que permita que las reivindicaciones socioeconómicas del mar, que permita el proyecto de reglamento general de costas y la ley de costas tenga en cuenta las reivindicaciones socioeconómicas del sector del mar de Galicia. Negociar y aceptar un acuerdo para que se tenga en cuenta dicho proyecto y en su ley en lo que concierne al plazo de las concesiones para actividades económicas del complejo mar e industria de la comarca, para que su indispensable funcionamiento debe de estar en el litoral. Se comience por contar el plazo de concesión a partir de la solicitud de prórroga extraordinaria y no desde la fecha inicial de la concesión. Dar traslado del presente acuerdo ao Goberno de España. Bueno, estes días, creo que non foi o Partido Popular quen o sacou, pola zona da costa hai bastantes alertas de actividades de acuicultura porque concesións que terían que pedir outra prórroga parece que están moi no aire. Nos últimos semanas, en diferentes artigos da Voz de Galicia, diferentes sectores marisqueiros, sobre todo concesións de acuicultura, manifestan que están sorprendidos que nunha guerra que non é a deles, sino que é dunha administración con unha empresa industrial, se meta a todos no saco, é o que ven a decir. En Bergondo, creemos que o dato das 7 posibles actividades que poden ver marcadas nos pode condicionar bastante, porque hasta hai un edificio. Incluso hai pequenas concesións de marisqueo que poden verse afectadas. Por tanto, creo lógico que antes de tratar un tema tan importante e leválo a término, eu incidiría no punto 2, negociar e aceptar un acordo entre todas as partes, que é o que realmente deberíamos de facer para que a nosa comunidade se respete a súa actividade e a súa contorna durante todos estes tempos.
Ben, pois neste caso o Partido Popular se lanzou a crear un problema probablemente en donde non o había. Porque si hai, como vostede di, esas empresas que están no aire ahora mismo, ou están con respecto á normativa vixente. E a normativa vixente é a do ano 2013, que é a que se aprobou cando gobernaba o Partido Popular en España con maioría absoluta. Esa é, a día de hoxe, a normativa que hai. Nada máis. Co cal, se alguén agora mismo ten algunha problemática, a ten ca normativa existente. A ten ca normativa existente. Sí, señor concelleiro. Eu lle decía o outro día a súa compañeira que se manexan cuestións claro, que son de total indefinición, non? Como el impacto paisajístico, la protección ecológica, el incremento a altura de la ola ou cambios de la dirección del oleaje. Debe ser eso, vamos, unha cousa tan extraña, claro, que eso non vemos que este pasando, verdad? Non hai que ter en conta todo iso. Pero que, ademais, lle poño o exemplo, e é que no actual regulamento se recolle la determinación del plazo de la concesión tendrá en cuenta los siguientes criterios. El impacto paisajístico del objeto de la concesión que se solicita. É dicir, o mesmo que vostedes critican aquí, o teñen no borrador, no regulamento aprobado, que, insisto, que é o que está a día de hoxe en vigor. E é certo que ante esas indefinicións, o Partido Socialista empezou a elaborar un borrador no seu día. Precisamente, bueno, pois porque había estas alertas. Pero a partir das conclusións dun grupo de traballo, das alegacións que se presentaron por parte dos sectores, da propia Xunta de Galicia, eso quedou en nada. En nada. Non hai ningún regulamento que se este a traballar, e menos un regulamento absurdo como califican vostedes na súa moción. Poderá ter o mellor, bueno, pois poderán estar de acordo ou non de acordo, pero calificalo de absurdo nos parece un pouco exagerado. Por tanto, non hai ningunha tramitación a día de hoxe que se este a levar a cabo. Aínda así, eu comentaba tamén o outro día, se iso indica que non vamos a ter industrias peligrosas no dominio, bueno, Pontevedra está aí ao lado, por eso, e poñe o exemplo, claro, bueno, o que hai que defender en Galicia é que as empresas que precisen do mar poidan conquerir precisamente ter esas concesións e ter esas prórrogas, pero as que precisen, que non precise de estar no dominio público terrestre, non ten por que estar e ten outras opcións. E niso probablemente estarán vostedes de acordo. Eu me alegro de que non haxa tamén o comentei outro día, que non haxa unha prórroga de concesión nuns alboios, nuns alprendes no noso termo municipal que afeaban e que todavía afean, porque non se tiraron, pero que teñen tamén a concesión xa caduca precisamente dende o ano 2018. E sei que había pretensións en algún caso precisamente de facer esas prórrogas. Por lo tanto, o que non ten que estar ao carón do mar non ten por que estar. Sí que se ten que defender que deba haber unha convivencia da preservación do litoral coa industria e cos empregos que xeneran, sempre que sean respetuosos co mesmo, e sempre que, e iso sobre todo nos pasa en Galicia, é certo, pero non estamos de acordo para nada coa súa moción. Pode facer unha pequena pregunta? Unha depuradora parecelle que debe de estar onde está, nunha zona de afección marítimo terrestre? Non, unha depuradora vai estar no Monte de Santa Marta. Pois neste borrador diven claro que o que teña que aportar tanto para arriba como para baixo vai ter que volver a facer todo o trámite outra vez. Que borrador, señor concelleiro, que lle acabo de dicir que nada. Que é un borrador. Nada, pero ten razón. Vostedes falan de que é un regulamento que se está tramitando. Non se está tramitando. Sí. Pero bueno.
Ten a palabra o voceiro do BNG. Ben, si estamos de acordo en que se teñan en conta os sectores afectados para a elaboración desta ou de calquera outra lei. Si ben temos entendido que o Goberno do Estado anunciou que paralizou o borrador e que tería en conta unha serie de alegacións que teñen que se presentar. Temémonos que as presas do Partido Popular, unha vez máis, sea por defender a ultranza os intereses de ENCE, non? Logo do cambio de criterio da Avogacía do Estado por unha prórroga que concedeu de xeito irregular, todo se ha dito, o goberno do señor Rajoy, o goberno xa en funcións. Bueno, este é outro exemplo máis da legislación centralista que sufrimos e que a vostedes sempre lles chirría pedir calquer tipo de transferencia. Proba delo é que en 10 anos non se ten conseguido ninguna por parte da Xunta. Se tivésemos todas as competencias en relación coa costa, o mar e o dominio público marítimo terrestre, terías en conta a realidade social, económica e ambiental galega. Ten a palabra o voceiro da Alternativa dos Veciños. Como xa se dixo ao longo da exposición ou do debate, nos coincidimos en que non hai problema, se está intentando crear ou fomentar un problema onde non o hai realmente. Esta é unha normativa ou un borrador de normativa que está paralizado a día de hoxe. Polo tanto, a presunción dunhas temibles consecuencias non ten lugar dende o momento que non existe ese regulamento novo. Existe, como xa se dixo tamén, un que está en vigor dende o ano 2013. A partir de aí, pois nada máis que dicir. Votos a favor da moción. Bueno, esperamos un segundo que ven... un receso de uns segundos. Votos a favor da proposta? Votos en contra? Abstencións? Ningunha. Enténdese, por tanto, rexeitada. Bueno, non, ya está votado. Está votado. Bueno, non iba a diferenciar, se non o veremos esperado, Ben, o punto número 10 é a moción do Grupo Municipal do Partido Popular sobre a solicitude ao Congreso dos Diputados da interpelación ao Presidente do Goberno sobre os pactos do Goberno. Ten a palabra o voceiro do Partido Popular. Sí, non sei. Sí, hostia. Bueno. Todo cargo público, concejal, alcalde, diputado, autonómico nacional, senador, ministro o presidente de España, cuando toma posesión del mismo, debe prometer o jurar por su conciencia y honor cumplir fielmente las obligaciones de dicho cargo con lealtad al rey y guardar y hacer guardar la Constitución fundamental. Real Decreto 707 1939, 5 de abril, por lo que se establece la forma de juramento de cargos de funciones públicas. A pesar de esta obligación legal y moral, el candidato al presidente del Gobierno, señor Pedro Sánchez, diputado y actual presidente del Gobierno, que ha prometido cumplir y hacer cumplir la Constitución, en su discurso pasado 4 de enero realizó una serie de afirmaciones abiertamente contradictorias a algunos de los principios recogidos en nuestra Carta Magna, principios que constituyen el fundamento de España como nación y como Estado de Derecho. Entre otras afirmaciones, el señor Sánchez afirmó en referencia a Cataluña que hay que devolver a la política un conflicto político y retomar la única vía posible, la política, retomar la senda de la política, dejarlo atrás, la judicialización del conflicto y la deriva judicial que tanto dolor y tanta factura social ha causado en buena parte de la ciudadanía catalana y española. También aseguró que la ley por sí solo tampoco basta y que existe un conflicto político que tenemos que resolver, y anunció que va a crear una mesa de diálogo bilateral entre el Gobierno de España y el Gobierno de la Generalidad de Cataluña. Además, se refirió a nuestro país como España federal y se manifestó que somos un país en el que se ha desarrollado identidades nacionales
definió como zancadillas las decisiones de la Junta Electoral Central, unas decisiones amparadas en la Ley Orgánica del Régimen Electoral General, la LOREG, y que derivan en una sentencia del Tribunal Superior de Justicia de Cataluña, de forma que situó del lado de un condenado por desobedecer las leyes y no del lado de la ley y la convivencia. Además, el señor Sánchez y el PSOE, en los pactos que han suscrito con otras formaciones políticas para garantizar que le apoyarían de manera activa o pasiva su investidura, han comprometido a impulsar a través del diálogo entre partidos e instituciones las reformas necesarias para adecuar la estructura del Estado al reconocimiento de entidades territoriales, acordando en su caso las modificaciones legales necesarias a fin de encontrar una estación tanto al contencioso en Cataluña como a la negociación y al acuerdo del nuevo estatuto de la CAP, atendiendo a los sentimientos nacionales de pertenencia. Artículo 4 del acuerdo entre PSOE y EAJ-PNV. Los medios en los que se materializan los acuerdos serán sometidos, en su caso, a validación democrática a través de consulta ciudadanía de Cataluña y de acuerdo a los mecanismos previstos que puedan preverse en el marco del sistema jurídico político. Punto 2 del apartado 4 del acuerdo de creación de una mesa de gobierno entre España y el Gobierno de la Generalitat de Cataluña para la resolución de conflicto político, firmado entre PSOE, PSC y RC. Como se puede observar de todo lo expuesto, las afirmaciones realizadas por el señor Sánchez y diversos apartados de los acuerdos firmados por el PSOE reflejan ciertos compromisos que, en el mejor de los casos, entran en flagrante contradicción, con lo que en establecer nuestra Carta Magna y en otras importantes disposiciones de nuestro ordenamiento jurídico, en el peor de los casos, dichos compromisos podrían suponer una vulneración de dichos dispositivos legales. A modo de ejemplo, las afirmaciones realizadas por el señor Sánchez y los acuerdos suscritos por el PSOE entran en contradicción con los siguientes artículos de la Constitución. La indisoluble unidad de la nación española, artículo 2. Los ciudadanos y los poderes públicos están sujetos a la Constitución y al resto del ordenamiento jurídico, artículo 9.1. Los españoles tienen derecho y el deber a defender a España, artículo 30.1. El Gobierno ejerce la función ejecutiva y la potestad reglamentaria de acuerdo con la Constitución y las leyes, artículo 97. El Estado se organiza territorialmente en municipios, en provincias y comunidades autónomas que se constituyan, artículo 137. En ningún caso se admitirá la federación de las comunidades autónomas, artículos 145. El señor Sánchez y el PSOE no pueden en esta ocasión escudarse en que las afirmaciones realizadas o los acuerdos suscritos son simples recursos dialécticos para contentar a aquellos cuyos votos dependen del señor Sánchez siga de inquilino a la Moncloa. No pueden utilizar esta burla excusa porque las intervenciones de los portavoces de RC, EH Bildu y PNV en el debate de investidura han dejado claro lo siguiente. Gabriel Rufián, ERC, exigió a que la mesa bilateral se hable de todo y eso abarcaría la amnistía de los presos del proceso y la autodeterminación. Merche Arizpúa, EH Bildu, afirmó que la transición española fue un fraude, que sustentó un pacto de impunidad y que puso en duda a lo largo de todo su discurso la democracia, el Estado de Derecho y la Constitución que marcaron de este histórico proceso. Acusó al rey Felipe VI de autoritarismo, concretamente de apelar a la conformación de un bloque político y mediático capaz de profundizar en la contrarreforma autoritaria por defender la unidad de España en octubre de 2017. Aitor Esteban, PNV, expuso la necesidad de acometer un diálogo que se desemboque de manera pactada de un acuerdo que modifique en su caso el ordenamiento jurídico y sea ratificado por la ciudadanía. Montse Basa, RC, dirigiéndose al Sánchez, Pedro Sánchez le dijo: ¿cree que me importa la unidad de España? Me importa un comino. Bueno. Y ante todas estas intervenciones el PSOE y Pedro Sánchez guardaron silencio y no defendieron de manera inequívoca a su majestad el rey, nuestro Estado de Derecho, nuestra Constitución y la democracia. Ante la gravedad de estos acuerdos y afirmaciones realizadas por Pedro Sánchez, el Grupo Municipal del Partido Popular en Bergondo presenta la siguiente propuesta. Instar al presidente de Gobierno a romper acuerdos con ERC y Bildu. Instar a todos los grupos parlamentarios del Congreso de los Diputados a que sus diputados, como legítimos representantes de todos los españoles, soliciten la comparecencia del señor Sánchez para ser interpelado sobre los siguientes aspectos. Primero, si su afirmación de dejar atrás la jubilación de conflicto implica revertir políticamente las condenas que la justicia ha impuesto a los condenados por delito de sedición, entre otros, cuando en octubre de 2017 vulneraron la ley con el objeto de romper nuestra nación. B. No actuar con toda la fuerza de la ley y la justicia española contra aquellos dirigentes políticos que, como Torra, ya han afirmado que desobedecerán las resoluciones judiciales y seguirán intentando lograr la independencia de Cataluña a cualquier vía.
Si su afirmación de que la ley no basta supone abandonar la obligación de todo ciudadano, una obligación legal y moral que se amplifica en el caso de un cargo público, de denunciar delitos y comportamientos contrarios a la ley. Como podrá cumplir lo establecido en los artículos 1.2, 92.1 de nuestra Constitución, la soberanía reside en el pueblo español y las decisiones políticas de especial trascendencia podrán ser sometidas a referéndum consultivo de todos los ciudadanos. Cuando en su acuerdo con el PNV una parte de España ha decidido sobre las competencias, en este caso tráfico, en el caso de la competencia de tráfico, de autonomía, en el caso de Navarra, y han acordado con RC una consulta ciudadana solo en Cataluña, no a todos los españoles, para validar las mesas en que se materialicen los acuerdos con los que llegue la mesa bilateral entre el Gobierno de España y el Gobierno de Cataluña. Cuarto, si cuando anunció un nuevo tiempo para España se debe a que su gobierno pretende cambiar nuestra Constitución y por ello el sistema político y los principios básicos de nuestra democracia, de manera subrepticia, sin seguir los cauces previstos en el artículo 166 y siguiente de nuestra Carta Magna, y sin que pueda opinar todos los españoles. Si su afirmación de que se aplicaron cordones sanitarios a las ideas y su intención de poner en marcha una estrategia nacional de lucha contra la desinformación significará un control por parte del Gobierno de los medios de comunicación, puesto que el señor Iglesias considera que la existencia de los medios de comunicación privados ataca la libertad de expresión y la exclusión del debate de aquellos que discrepen del Gobierno. Si su intención de derogar la LOMCE lleva implícita la eliminación de la enseñanza concertada en nuestro país y tal y como el señor Iglesias ha propuesto en diversas ocasiones, la supresión de la libertad de los padres, reconocida en la Constitución y avalada en diferentes sentencias del Tribunal Constitucional, de elegir aquel modelo educativo que mejor se adapte a sus creencias y forma de vida. Instar a todos los grupos parlamentarios del Congreso de los Diputados a que sus diputados, como legítimos representantes de todos los españoles, presenten una moción para rechazar la actuación del presidente del Gobierno, un presidente del Gobierno que ha pactado con los partidos que buscan romper la unidad de España y acabar con la democracia y el Estado de Derecho vigente en nuestro país. Trasladar este acuerdo a todos los grupos parlamentarios del Congreso, de los Diputados y la Comisión de Peticiones del Congreso en virtud del artículo 77 de la... Bueno, esto lo que ven a pedir, por lo menos que se aclare, que é o que van facer. He visto que está pasando estos últimos días, pues penso que todos, independente do noso credo político ou da nosa simpatía personal por uns ou outros lados, tal e como se está adosando a situación política en España, cada vez ten máis visos de que isto vai haber por falta de esta transparencia e de esta toma en consideración das leyes que nos rigen, bueno, moito xogo que nos vai perjudicar ao final a todos. Bueno, pois precisamente entón, como non importa o noso credo político, pois nos apelamos ao Partido Popular que dunha vez entenda que o Partido Popular non ganou as eleccións. Porque ao final o que hai nesta moción é moita rabia, moitísima rabia. E por suposto se teñen que ter en conta os credos políticos de cada un de nós, por suposto. Esta rabia que de feito xa vimos no debate de investidura, en donde foi unha vergoña, en donde o seu líder cada vez se vai arrimando máis a ese innombrable, non? Hai cuestións que se falan na propia moción, en donde, por certo, outro día lle decía a súa compañeira, as concelleiras, alcaldesas, diputadas autonómicas, senadoras, ministras ou, bueno, presidenta de España, ainda non houve ningunha, tamén prometemos ou xuramos o cargo. É dicir, igualdade de todos os españoles e de todas as españolas. E eu decía outro día, bueno, porque tamén convén ás veces que si nos escapamos en algún momento, pero senón polo menos tratar de facer unha linguaxe na medida que se poida, pois tamén o máis igualitaria. Debe ser malísimo isto que vostedes leo, retomar la senda de la política, dejando atrás la judicialización del conflicto y la deriva judicial. Pois sí, iso debe ser malísimo. Sentarse a falar, que era o que tiñan que ter feito na época xa do presidente Rajoy, que foi precisamente a súa teimuda, pois o que fixo que un
que o conflicto se agravara. Porque en España somos diferentes e esta moción o que ao final é o que fai é un estado completamente único. Aquí dá igual, a vostedes non lles importa a pluralidade realmente que haxa neste país, e o que se trata é de atacar a un goberno que acaba ahora mismo de conformarse. Non sabemos xa por onde se vai ir. Non interesa, ademais, falar da subida do salario medio. Eso non interesa. Entón, claro, como non podemos falar das cousas boas que fai o goberno, que tamén lle digo, pois, olvídese vostede de que é do Partido Popular e felicítese precisamente porque é algo que se está conseguindo. No, pero eso non se pode decir. Entonces, claro, metemos esta serie de cuestións e todo ao final referido á Constitución. Entran en contradicción os siguientes artículos de la Constitución. Sí, la indisoluble unidad de la unidad de España, los ciudadanos están sujetos a la Constitución. Unha Constitución que pode ser modificada, non pasa nada. Eu dixen outro día, non pasa nada por cambiar a Constitución. Non pasa nada. De feito, debería cambiarse, debería adaptarse. Os tempos van mudando, as cousas non teñen por que ter unha foto fixa, igual que a sociedade vai evolucionando. Pero esta moción é unha foto clara dese conservadurismo do Partido Popular, en donde os avances, de eso non quero saber absolutamente nada. E la Constitución para qué? Pasa algo por falar ao mellor de España como un Estado federal? No, Dios mío, pasa por falar, porque ao mellor podemos falar, pero no, que se hable, lle molesta a vostedes, claro, o dixo efectivamente, o din vostedes aquí. Exigió Gabriel Rufián que se hable de todo. Pois sí, pois claro que sí, é que se ten que falar, Hai un conflito importante e se ten que falar. Non estou de acordo con determinadas cuestións, obviamente, e por eso o Partido Socialista tamén estuvo da man do Partido Popular cando o procés, pero eso non quere decir que non se teña que falar. E logo acusou al rei Felipe VI de yo dixeron xa no propio debate de investidura, non é bo que defendan vostedes o rei, ao final non lle están facendo ningún favor. Ante todas esas intervenciones, el PSOE y Pedro Sánchez guardaron silencio y no defendieron de manera inequívoca a su majestad el rey, nuestro Estado de Derecho, nuestra Constitución y nuestra democracia. Isto é mentira. Isto é mentira. Isto é mentira porque na propia intervención así se fixo. Por lo tanto, e logo tamén unha pincelada máis. Si modificando a LOMCE ou derogándola o que conseguimos é cargarnos el PIN parental, ole. E non precisamente, claro, pois facer é que hasta o Partido Popular está en desacordo con esas cuestións en moitos. O que pasa é que ali si tragamos, claro, ali si tragamos porque non queda máis remedio. Non olviden vostedes que a nosa Constitución é do ano 78 e que no seu momento o Partido Comunista de Carrillo votou a favor da Constitución, foi un dos ponentes. Non creo que agora vai a ser moitísimo peor daquela situación na que viñamos. E insisto, non pasa nada por falar. É unha vergoña que se presente esta moción nos concellos que me imagino que se estará presentando nos concellos de toda España. É en serio, unha auténtica vergoña. Se me permite. Non, eu vou a dar paso e despois, se quere, xa nos responde a todos. Ten a palabra o voceiro do BNG. Ben, non deixa de ser un capítulo máis do Partido Popular para demonizar o nacionalismo, non lle gustan os pactos do Partido Socialista, pero non lle importou cando Aznar partaba con CIO ou co PNV, ou o señor Maroto sendo alcalde de Vitoria, se non me equivoco, con Bildu, ou non hai tanto grupo parlamentario no Parlamento catalán con
co señor Torra para subir os salarios dos diputados e diputadas. Para eso sí que estaban de acordo co nacionalismo. A ver, en Cataluña hai un problema que hai que resolver dun xeito, un problema político que hai que resolver con política, que se resolve con diálogo, non con máis represión, nin co esperpento judicial ao que nos levaron, que xa os teñen enmendado o Tribunal Europeo e incluso a ONU ten feito algunha corrección. Ben, hai un goberno que non leva escasamente un mes, que hai que deixar traballar, a ver que xurde dai, porque ademais cal era a súa alternativa? Tacir as eleccións? Pregunto, non sei. Recordis que se dixeran garantes de que non iba a haber unhas terceiras. Non sei. Bueno, pola nosa parte temos un acordo de investidura co Partido Socialista, que foi o que nos atou a investidura, que consideramos que vai resarcir a Galicia do agravio que sufriu nos últimos anos, e se non é así, pois tamén nos terán aí. Nada máis. Ten a palabra o vocero da Alternativa dos Vecinos. Ben, eu xa cuestionaba outro día na comisión o feito de que esta moción tivera que vir a pleno. Bueno, en fin, témola aquí, estamos falando dela, estamos debatindo e aquí está, non? Dende logo, é un texto que eu me resisto a calificar de moción. Creo que non deberíamos de estar perdendo tempo con estas cuestións no pleno municipal de Bergondo, nin en ningún pleno municipal. Creo que hai outros ámbitos e outros contextos para debatir este tipo de cuestións, como poidan ser unha tertulia televisiva, radiofónica, o demais, non? Pero non un pleno municipal. Por outra parte, falaba a alcaldesa de Rabia, efectivamente, este é un texto, é unha profunda, é unha perrencha, non? De un grupo político que, efectivamente, viu truncada a posibilidade de que fóramos a unhas terceiras eleccións, que ao mellor os aumentaban o seu saco de diputados, e ao mellor, pois, nunhas terceiras, nunhas cuartas, despois dunha crise gravísima, pois vostedes recuperaban o poder. Cousa que nos sumiría a todo o Estado nunha situación, repito, gravísima, en un contexto internacional de desaceleración económica, que a propia carencia dun goberno que non poida tomar decisións que probablemente teñan que ser importantes, nos levaría a unha situación peor da que poderamos chegar a ter ante unha falta de goberno. Nos alegrámonos de que haxa goberno por responsabilidade e porque levábamos nunha situación non de desgoberno, pero dun goberno en funcións demasiado prolongada no tempo. A perrencha que presenta aquí o Partido Popular de Bergondo, a perrencha infumable, ademais, tediosa, aburrida. Eu nego-me a debatir, sinceramente, sobre calquera dos puntos que aquí se conteñen. Ademais, ten outra particularidade. Nesa especie de competición que vostedes teñen co innombrable, dicía, o innombrable neofranquista, non? A ver quen é máis machito, para que non lles chamen a vostedes maricomplejines e cousas desas, non? Pois se equivocan, ademais, profundamente. Isto o que provoca é rexeitamento á sociedade. A sociedade non quere unha oposición bronca, insultante, agresiva. En todo caso, o que quere calquer sociedade é unha oposición responsable que aporte, que critique, como é natural, pero non os espectáculos bochornosos e lamentables que vimos de ver non hai moito tempo no Congreso, no debate de investidura. O noso voto vai ser, por suposto, desfavorable, aínda que consideramos que non debía de estar esta moción, este texto no pleno a debate nin a votación. Repito, desexámoslle sorte ao goberno recentemente constituído, sorte, firmeza e paciencia. Ten a palabra.
Vou empezar por o último. Esta moción pode gustar máis ou menos, pero vivimos nun estado de dereito en donde temos unha liberdade de opinión, se non faltamos o respeto a nadie, é unha liberdade para poder expoñer donde sea que represente os intereses non só dos vecinos de Bergondo, sino de todo o colectivo que representa un partido político, o que creamos que podemos ter, sempre que se faga con respeto e sin ser misógenos nin ser pintorescos, vale? Vostede dixo que isto non había que ni siquiera lelo, que isto é mellor dunha tertulia. Mire, houve un goberno que se saltou a Constitución, aprobada fai un montón de anos, onde todos os partidos, dereitas e izquierdas, para todos os lados, firmaron. Houve un goberno que, en vez de falar primeiro, en vez de intentar chegar a acordos, saltou a Constitución, porque tocaba, porque lle andaban plantando lume por detrás. Esperpento judicial. Sí, pois esperpento judicial, porque alguén non respetou a Constitución da que tan alegremente falamos, e que, por suposto, hai que modificar, porque igual que todos os textos, hasta os de lectura obrigada, tenense que adaptar aos tempos, pero primeiro respetemos o que di o texto, porque é de obrigado cumplimento. Non empecemos a casa polo tellado, porque me parece que foi o representante do BNG dixo que o que non querían era que andaran a paus directamente ca xente. Si, hombre, as últimas manifestacións que houve foi tamén Rajoy que andou a paus cos de Cataluña. Foi el. Aí non protestou nadie, non apareceron 600 feridos ni nada, calouse todo. Eran os seus pegando contra os seus. Eu só digo unha cousa. Podremos estar máis a favor, menos a favor, podemos discrepar totalmente do que día este texto, podemos discrepar de como está o Estado. Eu, aínda pertencendo a un partido, creo que temos que leválo a outro sitio, porque creo que as cousas teñen que ampararse no que fai mellorarnos día a día, que é adaptarnos aos tempos, pero respetando a lei. E vostede, a señora alcaldesa, repetiu 300 millóns de veces que temos unha carta magna que hai que modificar. Por supuesto, hasta Carrillo a votou, pero vostede, se hai un radar a 50 e non lle gusta, pasa todos os días 80 hasta que o quemen a multa, se pos planta lume, ou intenta facer para que ese radar se quite. As leis están para respetar, todos os ciudadanos temos que respetar a lei. Se aquí, dependendo que nos vaya a poner no siñón, as leis se adaptanse, pois temos o problema que temos. E, efectivamente, non fomos a terceiras eleccións porque se cedeu demais. E porque, ademais, o señor Pedro Sánchez, do minuto 1, non quere saber nada do Partido Popular. Nada. Lo dijo no minuto 1. Fuimos a terceiras, segundas elecciones por estas tonterías. Año e medio de goberno, non pasa nada. Eso non se critica. Critícase que ahora, un mes despois, estemos dicindo que, ois, cuidadín, as normas as temos que cumplir todos. A Carta Magna temos que cumplir todos. Se non facemos así e politizamos todo, que veñan aquí, vamos a facer unha mesa de diálogo diferente. Eu estou de acordo que temos diferentes formas de ver o futuro do noso país. E os que somos algo novos, que xamos un pouco usados, creemos que un Estado como estaba hasta ahora, menos temos que modificalo dentro de unha unidade, pero respetando a lei, home. O sea que a mí me parece moi ben que non lle gusta a moción, pero me gustaría que a reflexión fora se de verdad temos que consentir para poder gobernar, saltarnos todas as leyes e facer un tema político. Señor concelleiro, eso non é o que pon a moción. Bueno, pois... Claro, é que... Perdona, aquí, non pon eso. Non pon eso. A súa interpretación é o que di que non pon eso. Aquí di ben claro que houve un... Se me permite. Aquí, se me permite. Acaba de vostede de ter o seu Pero que vostede está dicindo unha cousa que non é certa. Vostede acaba de ser o seu turno. Pero que non acabei aí. Acabara. Non, porque cando vostede me interrumpe e me di que eso non é o que di a moción, por suposto que non acabei. E teno que entender... No, pero entón non. Mire, señor concelleiro, vostede rematou. E agora xa nos toca os demais. Sí, ten razón. Acaba incluso vostede de darlle non a volta á moción, porque eso sería imposible nunha moción como esta. Ahora xa non lle gusta tanto a moción. Ahora xa non lle gusta. Acaba de decir, podo non estar de acordo co texto da moción. Ninguén di que estemos en contra de respetar a lei.
creo que ningún dos grupos que estamos en contra desta moción decimos que precisamente que non se teña que respetar a lei. E di vostede que non se falla o respeto. Nesta moción se lle está fallando o respeto ao presidente do Goberno de España. Vostedes tres lle están faltando o respeto. Sí. Cuando se solicita la comparecencia del señor Sánchez para ser interpelado por los siguientes aspectos. Un presidente do goberno que acaba de ser presidente do goberno recientemente. Polo tanto, está faltando vostede o respeto. E iso xa é unha cuestión institucional, sí. E me manteño firme tamén no que acabo de dicir. E isto xa é unha cuestión tamén de partido, que é que o Partido Socialista non quixo falar co Partido Popular. O señor Casado se cansou de decir en campaña que no. E yo poderei decir máis alto, pero non máis claro, porque dixo no es no. No es no. O dixo claramente durante toda a campaña. Toda a campaña. Non quería saber absolutamente nada, porque o que estaban realmente intentando era que houbera outras eleccións, como tamén apuntaba o voceiro de Alternativa dos Veciños. Só unha última cuestión. No, pero que mire... Vai ser un segundo ou vai ser corta, prometo yo. Vai ser corta. Mire, hoxe dixo Fernández Vara, creo que non é do Partido Popular. Vai ser corta, que tamén temos supero cada 2 meses. Que quere? Vai ser corta, prometo yo. Dixolle que ele está defendendo o mismo que lle mandaron defender durante as eleccións, que eran os independentistas, todo isto que dixeron. O sea, negar 30 veces o que se di en campaña, facer o contrario, é moi habitual. Señor concelleiro, obviamente, cando todos nos presentamos ás eleccións, entón non me diga que lle falta o respeto a nadie. Sí, e iso o manteño, ademais. No, está ben, Alicia. E iso o manteño. Madre de Dios. O señor Sánchez, o Partido Socialista, claro que decía en campaña que non querería pactar con ninguén, como facía o Partido Popular, que tamén insistía en que non pactaría con ninguén en ningunha comunidade. Pero despois temos unha cuestión que son os resultados electorais, e aí é onde hai que empezar a falar, efectivamente. Pero eso lle pasa ao Partido Socialista, lle pasa ao BNG, lle pasa a Alternativa aos Veciños e lle pasa ao Partido Popular tamén. É que lle pasa. E lle pasa ao Partido Socialista, a todos. Polo tanto, non veñan ahora tampouco con voltas atrás. Claro, é que en campaña dixo unha cousa e despois non. Non, é que precisamente en campaña estou con un programa electoral, efectivamente. E isto é o que eu quero conquerir. Os resultados son outros e o que necesita este país é un goberno estable dunha vez. E iso non é o que quero o Partido Popular. Ben, votos a favor da moción. Votos en contra. Rexéitase a moción. O punto número 11 é a moción do Grupo Municipal tamén do Partido Popular sobre instar o Goberno a aboar a débeda pendente con Galicia. Ten a palabra o voceiro do Partido Popular. A día de hoxe, o Goberno Central segue a reter a liquidación dunha da mensualidade do IBE do ano 2017, 200 millóns de euros, e negas a pagar os incentivos que corresponden a Galicia polo bo desempeñamento fiscal do ano 2017 e 2018, 170 millóns de euros. En declaracións realizadas o 21 de xaneiro deste ano, 2020, tras a reunión do Consello de Ministros, a ministra de Hacienda e portavoz do Goberno alegou que era unha cuestión que tocaba en el año 2019 e que ya perdió esa oportunidad de poder resarcir, culpando aos partidos políticos que non aprobaron o proxecto de presupuesto geral do Estado. Esta explicación non só carece de fundamento xurídico algún, senón que supón romper co compromiso que a propia ministra asinou personalmente en agosto de 2018 e que levou a Xunta de Galicia a prever eses ingresos nos seus orzamentos. O Goberno Central debe adoptar unha solución urxente para transferir estes recursos que lle corresponden aos galegos. No caso do IBE son cartos de todos os galegos que o Goberno xa recaudou e que o Goberno ten no seu poder e que se nega a transferilos. Existe un problema global do IBE que é común a todas as comunidades autónomas, deputacións provinciais e entidades locais e que demanda unha solución común.
As comunidades están en emerxencia financiera, a estes recursos destinarase á prestación de servicios públicos esenciais. É evidente que non chegan estes recursos ás comunidades, terán que endebedarse e retrasar pagamentos. Existe outro problema específico para Galicia, que se fixo acreedora de cobrar os incentivos fiscais polo seu cumprimento de todas as regras fiscais do ano 2017 como no ano 2018, que ten que ter unha solución específica para a nosa comunidade. O impacto económico desta decisión do Goberno Central afecta directamente ao sistema de financiamento autonómico, pero tamén pode supor unha aporta de recursos para os veciños do noso concello, polo que esta corporación non pode permanecer allea a esta reivindicación, pedimos declarar o apoio deste Concello á reivindicación da Xunta de Galicia ante o Goberno de España para que ingrese as contías do imposto sobre o valor engadido IBE non liquidades correspondentes ao exercicio 2017 como consecuencia da implantación do sistema de información inmediata. 2. Declarar o apoio deste Concello á reivindicación da Xunta de Galicia ante o Goberno de España dunha convocatoria urxente do Consello de Política Fiscal e Financeira cunha orden do día que incluya un punto específico para abordar a aprobación a Galicia dos incentivos polo seu bo desempeñamento fiscal nos anos 2017 e 2018. Dar traslado destes acordos ao Goberno de España, a Xunta de Galicia e aos parlamentarios do Congreso de Diputados do Parlamento de Galicia. Bueno, creo que non é só un problema de Galicia, creo que é un problema de todas as comunidades autónomas, e creo que non solamente o presidente da Xunta de Galicia, que é o presidente do Partido Popular, o presidente do Partido Popular, está a reivindicar isto. Os socialistas tamén o están facendo, todo o mundo está facendo. Penso que é bo reclamar a quen nos debe o que é noso. Sí, de acordo con esa segunda parte. É un tema que se lle debe á Comunidade Autónoma de Galicia, igual que o resto das comunidades autónomas. O que falla é a exposición de motivos. Non só carece fundamento xurídico algún, senón que supón romper o compromiso que a propia ministra asumiu personalmente en agosto de 2018 que levou a Xunta. Bueno, pois esta é unha situación xerada precisamente no 2017 cando o ministro era Montoro, e a verdad o levamos sufrindo nas comunidades autónomas e o levamos sufrindo todavía nos concellos. Do 2017. Ben, esta modificación que hubo no regulamento facía que cambiaban as fórmulas de pago con respecto ao IBE e precisamente os prazos de liquidación da última liquidación. En aquel momento, de feito, non houbo ningunha alegación por parte de ninguén, ni tampouco por parte do presidente da Xunta de Galicia. Polo tanto, é certo que afecta a todas as comunidades autónomas e tamén lle afecta, obviamente, as que están gobernadas polo Partido Socialista en solitario ou en coalición, obviamente. E na Lei de Orzamentos do ano 2019, e por eso aí é onde tamén creemos que se falla a verdade, se ofrecía unha alternativa. A Lei de Orzamentos do ano 2019 non foi aprobada e ese é o motivo polo cal o Partido Socialista culpa ao Partido Popular de que ahora non se poida facer este debengo. É dicir, as cousas hai que facelas cando legalmente hai posibilidade de facelas. Que hai que facer agora? Unha reforma urxente, que sería o ideal do financiamento autonómico, realmente para que poidamos prestar en concreto en Galicia os servicios que antes levábamos tamén demandando coas garantías suficientes, e demandar tamén a aprobación dos orzamentos do ano 2020 o antes posible. Aí é onde se debe conquerir esa reforma da financiación, e en donde hai posibilidades, e deben ser reais, e aí é onde a Xunta de Galicia debería manterse, e polo menos o PSDG así o fará firme, en que haxa esa alternativa real e que se poida facer fronte a este pago. A día de hoxe
non se pode pagar. E non se pode pagar porque, señores, o marco que o regulaba, que era a Lei de Orzamentos do ano 2019, non se aprobou. Polo tanto, esperemos e demandaremos que no marco dos orzamentos do ano 2020 si se poida facer. A día de hoxe, pois un pode denunciar con presentarse nos contenciosos e demais, pero a cuestión é que isto non é algo que acabase, algo que promulgase o Partido Socialista, porque senón lle estaríamos debendo ás nosas propias comunidades. Por lo tanto, sí, de acordo en reclamalo, pero non de acordo con esta moción. Ten a palabra o voceiro do BNG. Ben, entendemos que isto é un pouco un toma e daca entre o PP e o PSOE, a ver de quen é a culpa. O caso é que mentras estamos sin os cartos, non? Nos entendemos que isto é derivado, como decía antes noutro punto, tamén dunha falta de soberanía política e financiera. Se tiveramos un concerto económico como Euskadi, por exemplo, pois igual non chegábamos a este punto. De todas maneiras, hai meses que nós presentamos no Parlamento galego unha proposta para se están tan seguros, reclamalo judicialmente. E, hoxe o señor Feijóo parece que abría esa posibilidade. Entre mentes perdemos meses e meses, claro. Pola nosa parte, ímonos abster. Ten a palabra o voceiro de Alternativa dos Veciños. Si, nos evidentemente consideramos que quen nos debe cartos nos debe pagar, lóxicamente. É lexítimo reclamalos, como é natural. Lexítimo é responsable facelo, que faltaría máis, non? Pero todo indica que o marco legal non permite que se faga o pago destes, a devolución destes cartos no momento actual. Agardemos un pouco e seguro que non haberá problema para que se faga esa devolución. Vou ser moi rápido. Mire, si como pasou no ano 2019, co que vostedes intentaron, co que o goberno de España intentou formar goberno, cando levou os presupuestos, non nos apoyaron nin eles. Todos os partidos de izquierda votaron en contra, ou a maioría, porque así pasou, que non se aprobaron. E como está pasando no ano 2020, que ERC e H. Bildu dice supeditamos os presupuestos a la realidad nacional. Temos presupuestos para anos. O sea, o presupuesto te non sale na vida, a ver se se mantén o goberno. Porque se ao final supeditamos o que necesitamos todos, os acordos entre varios, home, non culpo este ao PP que non salen os presupuestos, porque precisamente nin os seus quero decir, nin aqueles que son tan progresistas de izquierdas e queren formar un goberno, lle están dicindo que nin agora les van a aprobar se non se debate primeiro a realidad nacional. Pois temos un mal arranxo. Mentras tanto, veciños e veciñas, botamos a culpa a Montoro, que eu penso que xa pensei que me había desfeito dese nombre, porque a mí, joder, ainda sigue aí. Seguimos pensando neso. Ano e medio de goberno de Pedro Sánchez, non foi capaz de sacar os presupuestos, con nadie. Agora, visto lo visto, chama a todas as portas, incluso a que nega. E tanlle dicindo o mismo. Supeditamos os presupuestos á realidade nacional, por tanto, non lle bota culpa ao PP, porque aquí hai outra cousa. Se son tan progresistas, o de axudarse o levan moi mal. Para axudarse non fai falta ser progresista, e se tanto interés tiña o Partido Popular en que se aprobasen os orzamentos do 2019, tamén o podía ter feito, e tampouco o fixo porque así lle interesaba. O que lle digo é que a día de hoxe non se pode facer porque se está cumplindo a Lei de Financiamento das Comunidades Autónomas que foi aprobada no seu momento sendo o ministro o señor Montoro. Simplemente é unha constatación de un feito. Polo tanto, é necesario un cambio normativo que se pode dar precisamente na Lei de Orzamentos para o ano 2020. Ben, votos a favor da moción. Votos en contra. Abstencións. Declárase rexeitada a moción.
punto número 12 é a dación de conta das resolucións da alcaldía. Damos conta da 1383 a 1546 do 2019 e da 1 a 88 do 2020. Punto número 13, mocións urxentes. Ben, a alcaldía presenta unha moción urxente da que se lles di o traslado e para que ao principio, bueno, antes de proceder á súa lectura, compre declarar a urxencia. A urxencia está basada na recente publicación da convocatoria dunha subvención a que se concurre habitualmente, e o outro día na comisión informativa, dado que non é un expediente que se leve directamente no noso concello, sino é compartido, non estaba tramitado. Algúnha cuestión con referencia á urxencia? Enténdese, por tanto... Só unha cuestión. Sí. A orden é do 22. Sí. Publicada, do 22 de xaneiro. Sí. Non houbo posibilidade de... Acabo de decir por qué. Acabo de dicilo, porque non é unha cousa exclusivamente nosa, é unha cuestión en comandita con outro concello en donde non depende exclusivamente de nós, por eso non foi incluída na comisión informativa. Porque o 17 de decembro xa se sabía que iba a salir isto. Non. Isto, DOGA, Sí, 22. publicouse no DOGA 22, claro. pero hai unha orden do 17 de decembro que se iba, claro. onde se di que se vai facer isto. Pero DOGA, que é o que todos consultamos, o que todos temos, a resolución será de antes, pero a publicación é efectiva no DOGA do 22 de xaneiro. É certo que todos os AEDLs saben que estas convocatorias van a salir. Bueno, por sorte este ano salen en xaneiro. Normalmente salen en marzo. Perfecto. Entonces, simplemente porque se dependese de nós e sabendo que tiñamos un pleno este mes, poderíamos telo. De feito, vai a pasar cos temas de obradoiros de emprego, xa saliu a convocatoria e non está feita a documentación porque non está preparada a documentación para un obradoiro de emprego onde vamos estar integrados varios concellos. Non depende únicamente do noso persoal. Algúna cuestión referida a urxencia? Vótase por unanimidade a urxencia? Ben, entonces damos lectura ao punto. Ben, a proposta é a seguinte. A orde de 17 de decembro de 2019 da Consellería de Economía, Emprego e Industria, pola que se establecen as bases reguladoras da convocatoria pública para a concesión de subvencións para a contratación de persoal técnico para a realización de actividades de orientación laboral no exercicio 2020, Diario Oficial de Galicia número 14, 22 de xaneiro de 2020, prevé no seu artigo 2.1a como posibles entidades beneficiarias os concellos por sí solos ou asociados que teñen a media de paro registrado no ano 2019 superior a 350 persoas. O Concello de Abegondo prestou hai anos estes servizos demandantes de emprego no ámbito das súas competencias e como entidade colaboradora da Dirección Xeral de Orientación e Promoción Laboral adscrita á Consellería de Economía, Emprego e Industria da Xunta de Galicia. Polo seu bando, o Concello de Bergondo, debido a consecuencias da pasada crise económica, considerou necesario reforzar os servizos de información e orientación da busca de emprego no seu territorio. Por estes motivos, nos anos 2012 a 2019, os concellos solicitaron e obtiveron conxuntamente subvencións para a financiación de actividades de información, orientación e prospección de emprego. En virtude das atribucións conferidas, segundo o establecido na Lei de Bases de Réxime Local, propóse ao Pleno da Corporación a adopción do seguinte acordo. Primeiro, solicitar unha subvención en agrupación co Concello de Abegondo para a realización de accións de orientación laboral para o emprego e asistencia para autoemprego articuladas en itinerarios personalizados para o emprego dirixidas a mellorar as posibilidades de ocupación das persoas demandantes de emprego inscritas no Servizo Público de Emprego de Galicia a través da contratación de persoal técnico de orientación laboral no ámbito da colaboración da Consellería de Economía, Emprego e Industria cos entidades locais e entidades sen ánimo de lucro como instrumento para promover a configuración dunha rede de especialización na mellora da empregabilidade e ocupabilidade das persoas demandantes de emprego inscritas no Servizo Público de Emprego de Galicia. Segundo, os concellos de Abegondo e Bergondo, por medio do presente, agrupanse como municipios só para os efectos de solicitar a subvención ao vello da citada orde do 17 de decembro. En virtude disto, asinarase un convenio para o efecto cuxo texto recóllese como anexo ao presente acordo.
Terceiro, determínase que o Concello de Abegondo, por medio do seu alcalde presidente, sexa o representante legal ante a Consellería de Economía, Emprego e Industria da Xunta de Galicia e, polo tanto, o Concello peticionario da subvención convocada, designando unha persoa de contacto ou interlocutor para a tramitación do expediente solicitado. Cuarto, o Concello peticionario será quen reciba o importe da achega económica o que deberá presentar a documentación para o pagamento e justificación da dita axuda. Quinto, aceptar as bases da convocatoria e compromisos que nelas se inclúen. Sexto, aprobar a memoria explicativa elaborada correspondendo ao programa de orientación laboral, documento anexo 2 da memoria de orientación do sector de 2020. Sétimo, facultar expresamente a alcaldía para todo relacionado coa tramitación e xestión do presente acordo e o presente expediente. A continuación se recolle polo miúdo o modelo de convenio que se sou usar nestas ocasións. Bueno, xa a alcaldesa me dá palabra só un minuto. Como a proposta presentouse hoxe, saben que o motivo que teña que vir a pleno este tipo de asuntos é porque, bueno, tanto a interventora como eu interpretamos que o agruparnos con outros concellos, bueno, pois supón unha competencia plenaria, vale? Competencia plenaria con encima de maioría cualificada, vale? De maioría absoluta. Entón, bueno, aínda que non pudimos emitir informe porque non houbo tempo, o emitimos de viva voz conxuntamente no sentido de que este é o procedimento que hai que seguir e o trámite que hai que facer. Claro, que o prazo será dun mes, supoño, e acabará o 22 de febreiro, e antes do 22 haberá que presentalo e non temos outro pleno. Entón, o motivo é ise. Desde o punto de vista procedimental non temos ningún nada que sinalar, porque, bueno, cumpre co que eximos ambas as dúas neste tipo de axudas. Sí, a facultade para a solicitude de subvencións da alcaldía de forma habitual e, polo tanto, por eso non veñen a pleno as solicitudes do resto de subvencións. Neste caso, como ben acaba xa de explicar a secretaria, ao tratarse dunha agrupación, sí que debe vir a pleno esa petición, esa agrupación. Bueno, senón ao final pois acabaríamos facendo igualmente, tamén o digo, pero tendo un reparo, un informe e un reparo do servicio de secretaría e de intervención. Neste caso non entendo por qué, pois por eso tamén se trae a pleno. Eu digo porque outras veces os tempos non son os que nos manexamos, porque efectivamente pois hai un mes para a presentación da documentación case sempre neste tipo de subvencións. A subvención en concreto é a que se solicita para un orientador laboral, unha figura que xa se ven prestando conxuntamente en Abegondo e Bergondo de xeito alternativo, que en Bergondo presta os seus servicios nas oficinas que están na sede da Asociación de Empresarios e da Comunidade de Propietarios, e que, bueno, basicamente as súas labores, a verdad, que veñen moi regladas pola Xunta de Galicia e polo propio INEM, e son as de esas asistencia, incluso con citas xa programadas a través do Servicio de Emprego de Betanzos. Por lo tanto, é volver a solicitar esta subvención para tentar tamén continuar co servicio que se leva prestando estes anos. Ten a palabra o vocero do PP. Si, estaba volvendo a repasar uns datos porque non me cadra moito, se me pode axudar, como non temos informe. Según os datos do INE, temos en 2019 341 parados sobre 6.633 habitantes. E a proposta é para superior a 350 parados. Nos vai prexudicar en algo? Non o creo, porque ademais... Sí. Claro. Sí, é a agrupación. Se suman os da Begondo. Esos serían os de Bergondo. Entendo o dato ese. Sí. Claro. É a agrupación. Para poder acceder... Até que ser os dous. Por eso Pero que non me sale vamos tamén. en agrupación para que se haya
Non, digo para que non nos veña para atrás, porque Non nos veu para atrás durante todos estes anos, é un tema que É que teñen... Abegondo todo 221 parados sobre 504.000 habitantes. máis os 300 nosos pasamos de 350. Son os 500 e pico. 200 e pico e 300 Por e eso pico. por eso se acude... Por eso imos en agrupación, porque senón Ten que ser a sumatorio dos dous. Claro, é que senón de xeito individual ningún dos dous Claro, é que ningún por dos eso dous podería estaba dando solicitala. voltas esta mañán porque non me... Xa hai anos que precisamente se optou esa fórmula precisamente, bueno, este era un dos motivos. A Xunta tamén, bueno, pois o feito de ir en agrupación con outros concellos tamén o ve de xeito positivo, por eso, bueno, facemos varias subvencións que se poidan tramitar tamén deste xeito, e esta é unha delas. É unha subvención que, hombre, habitualmente se ven concedendo sen maior problema, porque, bueno, entre outras cousas, se está financiando, é certo que se está financiando fortemente por parte da Xunta, pero, bueno, unha competencia, unha vez máis, que tamén é dubidosa nese sentido por prestación municipal. Entonces interesa a Xunta precisamente dar este tipo de axudas para que os concellos poidamos seguir prestando o servizo. Ten a palabra o voceiro do BNG. Sí, por nosa parte, bueno, é un servizo que é importante a súa prestación, entón non, simplemente un par de cuestións. Entendo que non nos costa nada, que a subvención cubre o coste completo, porque non vin... A subvención, bueno, haberá que ver, a subvención cubría o 100%. Últimamente non sei se... Non, nesta non facemos aportación. Non, é na de atención temperada. Sí, é que hai, claro, cada unha das subvencións ten unhas porcentaxes diferentes, non? Nesta, vamos, casi seguro que non hai aportación municipal, O sea, non o confirmo 100%, pero é casi seguro. E despois outra cuestión que entendo que non sei se é da oficina de Betanzos ou tal, bueno, aquí di no anexo cuarta, di que se poñen a disposición da Dirección Xeral para a atención dos demandantes inscritos e direccionados en calquera dos dous lugares, atendendo a maior brevidade posible ou maior comodidade para o usuario. Sí. Bueno, eu falo do meu caso concreto. Eu, a pesares de recibir unha cita e a pesares de que indiquei que había este servizo no meu concello, derivaron-me a Irixoa. A Irixoa. Entón, claro, sei de máis casos, non sei, por eso me choca un pouco... Que eu, bueno, non tuve un problema, pero sí que ao mellor hai xente que ir a Irixoa é un pouco... No, era... ese caso hai un trastorno... Eso é certo que se ten dado cando o servicio realmente hai aquí. Supoño que será porque en Irixoa hai menos demanda, non? E entonces, bueno, tamén é unha posibilidade dunha cita máis rápido, pero, bueno, se non plantexaríalle esa cuestión tamén a... Bueno, ahora mesmo é unha orientadora que está a levar o servicio e yo plantexaría directamente, bueno, se non sei o caso, se conoce alguén máis que lle pase, pois, bueno, que o transmita, non? Pero, vamos, casi fijo, pois é por iso, porque, claro, o servicio en Irixoa, a ver, por moito o seu ámbito... Sí, ocupa bastante menos... É menor, claro, e entonces, bueno, se un tamén quere unha atención o máis rápida posible, bueno, pois era outra alternativa. Digo porque, bueno, non che daban, o sea, o sí, pero claro, algún que teña que ir en transporte público ou tal Irixoa é inviable. Sí. Non sei se hai alguna maneira de tamén de... Logo se chamaba, non se cambiaba para aquí, para Bergondo? Non, chamei, foi cando me dixeron que non... que podían cambiarme a cita, pero non me cambiaban o lugar. Bueno, comunicaremos de todas formas eses, e se se dan, bueno, pues sí que agradeceríamos que se nos trasladase, pode... Non sei se é unha maneira de mellorar o servizo. Sí, pode trasladarlo pois ao técnico municipal que lle pasará a orientadora, o orientador que este prestando o servicio, porque, bueno, do que se trata é precisamente de dar un servicio, no noso caso, os empadronados aquí no noso concello. Sabemos que é moi fácil que de concellos limítrofes que tamén lles den traslado aquí, pero que os de aquí teñan que ir a outro lado, bueno, pero non é a primeira vez que me sona o de Irixoa. Nada máis, por a nosa parte.
Ten a palabra o voceiro de Alternativa dos Veciños. Sí, nada que obxetar a proposta. Votos a favor da proposta? Enténdese, por tanto, aprobada por unanimidade. O punto número 14 son os rogos e preguntas. Por orden de rexistro de entrada, ten a palabra o voceiro do BNG. Sí. Nas pasadas festas navideñas vimos en todo o Concello un alumeado ornamental distinto de anos anteriores. Poderían indicarnos se teñen feito algún cambio respecto ao método utilizado e o coste do mesmo? O método que se ven utilizando nos últimos anos é a través dunha empresa externa que se encarga de colocar figuras que se alugan e outras que son de propiedade municipal. Hai algunhas que son nosas de tempos atrás, non? Este ano o que se expediu foi unha proposta diferente a varias empresas, bueno, con outros diseños e demais, e a que se contratou, bueno, pues, en esa igualdade de condicións foi a que tuvo o precio máis baixo. O importe deste ano foi de 14.520 con IVA incluído. 14.520, lonxe do que se gastan en Vigo. A Xunta e a FEGAN firmaron un acordo para a loita contra a vespa velutina. O prazo para acollerse rematou o pasado 31/12. Tense acollido o Concello de Bergondo este acordo de colaboración? A ver, en Bergondo, como na maior parte de concellos, xa nunca se fixeron con medios propios. Se foi sempre a través do 012 e demais, e era a empresa a empresa pública Traxa, a través de Traxatec, a que facía a eliminación dos nidos de velutinas, ocasionalmente pois tamén o mellor bombeiros ou demais, pero nunca foi tampouco con medios propios. E a finais de decembro recibimos un correo electrónico pois, con esta posibilidade. Non sabemos todavía o contido exacto do acordo. Se nos dixo que nos iba a trasladar ese novo marco e un novo protocolo tamén de actuacións, pero a día de hoxe a Xunta vai a facer con SEAGA e o Concello de Bergondo, igual que xa antes entendía que era a Xunta que o tiña que facer, xa que nós non tiñamos medios, agora tamén. Antes o facían con Traxatec, agora con SEAGA. O que nos preocupa desta nova proposta é que probablemente ao final signifique un detraemento dos fondos de cooperación local que se nos dan a todos os concellos anualmente, incluso mensualmente. Eso será unha loita da FEGAM tamén, tratar de conquerir que eso non suceda. Pero vámonos a prestar o servizo igual, aínda que non teñamos firmado... Non, é que non tiñamos que firmar nada. Non había que firmar nada. Non, simplemente contestar a un correo de que sí, fágano así. Non nos compromete nada, nin... Non. A Xunta se vai a facer cargo e nada máis. Nos compromete a nada? Moito me temo que nos compromete a que do mellor despois o día de mañán non vayamos ter os ingresos que estamos recibindo a día de hoxe por parte da Xunta. Pero eso o deixo no aire tamén. O Concello de Bergondo ven de instalar unha nova marquesina en Carrio dentro dos orzamentos participativos do ano pasado. Algún residente indica que non foi posta no lugar solicitado, mesmo que o terreo é privado. Poderían aclararnos esta cuestión? Pois é certo, onde se solicitaba era na marxe dereita, pero ali físicamente non se podía ubicar, non había espacio despois para que pasara unha silla, unha cadeira de rodas, unha silliña dun neno e demais. Polo tanto, se optou por esa opción alternativa. Esa opción alternativa non dá resposta ás necesidades polas que se demandaba a marquesiña e de feito xa se retirou. Xa está instalada xa na propia parroquia de Bergondo, porque o fin dos orzamentos participativos era que fora na propia parroquia ese importe e hoxe xa non está de feito. Xa non está colocada, xa está retirada.
non se estudiou ninguna alternativa para... Ali non é viable. Non é... En donde está solicitada a día de hoxe, ou se fai unha expropiación, non. En donde hai solicitada, non. Ou non deixamos pasar. Claro, ou cumplimos Xa. con unha cousa Sí, ou ou con unha ou con ou outra. non con outra. Bueno, unha pena, pero bueno. O camiño que une Guísamo con Orton a Begondo paralelo á vía do tren foi acondicionado polo Concello de Bergondo nun tramo, posteriormente a Begondo acondicionaba outro, sen embargo, entre estes dous quedou unha marxe sen arranxar. Poderían aclararnos este aspecto, se hai discrepancias co Concello veciño en canto a titularidade ou... Non creo. O que pasará é que a parte de Bergondo pois xa sufriu bastante máis e de feito ese camiño está recollido no pos de 2020, o que vimos agora de aprobar recentemente en decembro. Incluímos o asfaltado dese camiño enlazando, no proxecto vai hasta o fin do termo municipal. Cando en execución se vexa, supoño que se faltan 2 centímetros non haberá ningún problema en executarlo. Bueno, chamounos a atención porque sí que hai un tramo que parece que está como de... Quedaría... como en terra, vamos, non? Como non... Bueno, pero por eso... en Zahorra. Por eso nos chamaba a atención se habría algún tipo de discrepancia cos lindes ou... Agora no proxecto vai íntegro hasta o límite do concello. Os limos temporais fixeron mella de novo nos taludes da praia do Regueiro. Costas anunciaba en marzo de 2019 un proxecto para poñerlle solución. Ten constancia o Concello de algunha novidade a este respecto? En abril de 2019 veu a pleno, vostede non formaba parte da corporación, pero veu a pleno ese proxecto en donde tivemos tamén que dar a nosa aprobación e mandar a documentación que se nos solicitaba. Todavía hai unha parcela cuxa titularidade, de feito figuraba no informe, que non somos capaces de chegar a coñecer os datos do catastro. Bueno, pois é o que teñen e o que está retrasando, bueno, eso e os orzamentos do Estado e a situación tamén de que se poida ir para adiante esa necesidade. Bueno, que contamos que se resolve este tema con celeridade, pois o tema desta disponibilidade, pois que o resto pois tamén pode ir adiante. O pasado sábado un medio de comunicación publicaba a pretensión de resucitar a urbanización Alongueira por parte dos seus promotores, según este medio, aspecto confirmado polo goberno local. Poderían aclararnos esta cuestión? Sí, é certo que os promotores da Alongueira están tratando de cumplir cos informes da Xunta do ano... De que ano era? 13, verdad? Do ano 2013, de algo que aparentemente, bueno, pois estaba xa finiquitado, pero sí que é certo que non debemos olvidar de que é un urbanizable que está nas normas subsidiarias a día de hoxe e que ten vixencia. E por eso insisto en que están tratando de adaptar o proxecto a esos informes. Llevemos moi difícil encaixe e a día de hoxe no Concello non hai ninguna proposta en firme, ni moito menos. E, bueno, saben vostedes que no borrador do plan que está a exposición pública está como rústico, o sea, non figura. Baixando dende a AC-164 ao Centro de Promoción da Autonomía Persoal, as beirarrúas teñen acumulado verdín e esvárase facilmente, sobre todo en zonas de sombra. Rogamos se limpe a maior brevidade ou, de non ser competencia municipal, se solicite a administración competente. Si é competencia municipal, porque ese vial, unha vez que se fixo, se pasou ao Concello xa no seu día, e de feito estes días se está limpando unha vez que se rematou noutra zona. Esa era outra das zonas con maior importancia e de feito diría que na que se está actuando agora mesmo se está actuando precisamente aí nesa baixada. De todas formas, estamos no inverno, non é... Bueno, sí, que non é nada anormal, vamos. Claro, pero bueno, sí que é certo que había bastante verdín nesa baixada. Temos recibido queixas de veciñanza que a concesionaria lle substituíu o contador de auga retirando vellos en aviso, o que imposibilita controlar o consumo. Ademais, o novo foi instalado de xeito que non é posible ler o consumo.
Rogamos traslade a concesionaria esta incidencia para que contacten cos abogados antes de facer os cambios. A ver, habitualmente se contacta cos abogados e de feito incluso se lle recomenda que lle quiten unha foto antes de facer o cambio, que sí que é certo que se levan facendo estos cambios de contadores pois, hai un par de anos ou 3 anos incluso. No caso de que alguén non estivese no domicilio nese momento e se así lle trasladou, os contadores antigos están a disposición deles para que os poidan comprobar. E en canto a súa non posibilidade de lectura, prácticamente imposible, porque a lectura ten que ser se ten que poder facer se hai algún caso concreto que o poñan en coñecemento da empresa concesionaria, ou se vostede coñece de algún caso, porque xa digo, o contador ten que poderse ler. Sí, a ver, os casos que nos trasladaron xa están solucionados, contactaron coa concesionaria pero bueno, simplemente era para que daqui ao sucesivo non, bueno, pues que tomen esta precaución de avisar a xente antes de... Non sempre é factible porque, bueno, a xente non está nos domicilios, claro, entonces pero bueno, teñen a posibilidade tamén de poder acceder ao vello, insisto. Na antiga Cámara Agraria de Guisa realizanse algunhas actividades e existentes as mesmas indican o mal estado da traseira que utilizan para aparcar. Rogamos a decente con algún material que o facilite. Bueno, tomaremos nota e veremos de mellorar un pouquiño, pero xa se ten feito no seu momento. Ahora quizá, bueno, pues unha vez máis o que decíamos antes tamén polo inverno, pois eso non facilita. Sí, o que nos comentaban era algún material, pues non sei se tipo zahorra ou, claro, non é decir asfaltar a zona, ni nada polo estilo. Na Praia do Pedrido teñen desaparecido as bollas que marcan o cauce, polo cal seguían para, por exemplo, a práctica deportiva. Rogamos soliciten á administración competente a reposición das mesmas. Non se van a repoñer, porque isto xa foi unha solicitude que se fixo algún tempo. No seu día, estas bollas se colocaran co plan Mandeo, que era un plan que executou a Deputación con fondos europeos, e, bueno, pues con unhos restos, digamos, que quedaban aí, bueno, pues se fixo esa actuación. Agora, claro, a Diputación non é quen marca cauces de rías, nin moito menos, quizá, pues, ao mellor algunha entidade de conservación do territorio ou algo así, pois poida tamén facerse cargo e pedindo as autorizacións competentes, pois ao mellor lles autorizan a elo. Non é que desapareceran, o que pasa que, bueno, un día unha, uns meses máis tarde outra, o sea, non desapareceron de golpe, é o que me refiro, sino que co paso do tempo, e, bueno, e ao mellor, pois, algún que quería, bueno, pues, apropiarse de lo ajeno, que lo necesitaba mucho, pues entonces foron desaparecendo, pero non hai ahora tampouco, o sea, Costas non o vai a facer, a Xunta non o vai a facer, non olvidemos además que estamos nun entorno Red Natura, bueno, pois se hai algunha entidade que con esas autorizacións e a través de, a lo mellor, algunha subvención, pois poida facelo, seguramente llo permitirán, igual que antes se puido facer, se realmente hai interese e é necesario que este marcado. Ten a palabra o voceiro do Partido Popular. Bueno, pois se van detectando pouco a pouco, como no resto do Concello, se vai obligando a xente a que faga os enganches preceptivos. Volveremos a facer unha revisión máis detallada. Nas últimas choivas, a finales do ano, inundouse 1,5 metro a parte baixo do polígono. Cales son os plans que ten de actuación para evitar estas... Para evitar o inevitable, difícil, señor concelleiro. Para evacuar a auga cando en trombas. Vale. Supoño que vostede non ten contacto telefónico co que fai chover. Eu digo que estas... O mellor ten vostede. A veces, teño días. A veces teño días que sí, que San Pedro chámame tamén. Non quero dicirlle que isto xa non é a primeira vez que se produce, algunha solución había que darlle. A solución sabemos todos cal é, e a solución non pasa únicamente por unha solución municipal.
cando estamos falando pois, dos importes dos que estamos falando. Estamos falando tamén de días e situacións moi concretas, moi extremas, en donde se desbordan en lugares en donde habitualmente tampouco non se desbordan. Certo que no polígono hai ese problema puntual pois que ocasiona eses perxuicios importantes a determinadas empresas, pero esa solución intermedia que podría ser a viable, non? E que podría cometer o Concello, non la propuxeron no seu momento porque non a ven factible de ninguna maneira técnicamente. En todo caso, volveremos a facer unha consulta se unha solución intermedia fai algunha solución. Bueno, eu creo que como responsabilidade dun Concello que ten que xestionar unha actividade industrial, aínda que sean atemporales, cada 2 anos, esta situación hai que revertila. Xa, non, se aí queda, xa sabemos. Dispón de algún dato do avance da rotonda de Guísamo? A Nacional 6, Sí, falan vostedes de que o BOE publicou o anuncio 22 de marzo de 2018. Realmente o BOE de 26 de abril de 2019 publicaba algunha novidade, e é que se aprobaba o expediente de información pública e definitivamente el proyecto de trazado de implantación de la glorieta por un presupuesto estimado de 1.173.000 euros con las siguientes prescripciones que son resultado de la admisión de las alegaciones presentadas en el procedimiento de información pública, y se detallaban as alegacións que se presentaban. Esta é a novedade, a de abril do ano 2019. Aínda así, e máis recentemente, unha vez que xa foi feito este anuncio, tuvo que pasar unha vez máis por a Supervisión Técnica de Madrid. En Supervisión Técnica de Madrid obrigan a facer unha serie de axustes mínimos, e con eses axustes mínimos están con esas pequenas correccións, polo que en a prioridade realmente esa licitación e próximamente se irá publicada. Moi ben. Da pasarela da Nacional 6 na Escola Agraria tampouco sabemos nada, supoño. Sí, sabemos que agora tamén, unha vez que se aliviaron parte non dos orzamentos xerais do Estado, pero si por lo menos dos orzamentos que se dispuñan en Fomento, poideron facer un contrato tamén para asistencias técnicas e teñen xa un plano de planta que o terán en marzo e abril. A partir de aí aínda teñen pendentes as conversas se non teñen que chegar á expropiación coa Xunta, que eu espero que non, porque a Xunta sería máis interesada. Queres que nos dé un ataque? Que nos que a Xunta sería unha das maiores beneficiarias con esta pasarela. Vale, a quinta pregunta máis que unha pregunta é unha preocupación. Nos pasados temporales en Bergondo creo que había só un policía local pola mañán, ademais, donde en todos os concellos limítrofes reforzaron os servicios de seguridade. Me gustaría saber se teremos capacidade para que en outro temporal teñamos... Pode que sí, agora a partir digamos que dentro dunhos días xa se incorpora o novo axente e contamos con que precisamente, eso tamén nos poida facer fronte a que neste tipo de circunstancias poidamos facer reforzos. Nesta ocasión non foi posible, baixas, vacacións que tamén estaban solicitadas e que estaban concedidas precisamente por facer fronte a reforzos noutras épocas e, cando os medios son pequenos pasa o que pasa. De todas formas, non en todos os concellos limítrofes fixeron reforzo, o farían en Sada, en donde obviamente teñen un problema importante con tema con estas alertas, pero non en todos os concellos. Casi me acertaría máis se me dixeran cal non se refixo, creo que foi Bergondo e Miño, pero bueno. O sea, nos concellos máis ou menos da mesma población.
E os concellos que máis ou menos temos un número similar de efectivos. Xa, Claro. No, en Abegondo tampouco, só teñen un policía. xa non co fan, non? Claro, claro. Por eso digo que eu me comparo con concellos similares. Xa. Bueno, visto que pasa cos bombeos de Bergontiño e o de Rois, que xa está operativo o saneamento, pero os bombeos siguen sen luz, podía indicarnos cantos bombeos hai nestas condicións en todo o concello? Mire, unha vez que se rematan as obras, despois hai que dar de alta os bombeos, e non son tan dar de alta con Unión Fenosa. Por desgraza, non son tan áxiles como un pretendería, e hai cuestións que poden levar meses. Polo tanto, poden estar perfectamente funcionando, a pesares de non ter os contadores xa funcionando, e aínda así o bombeo de Bergondiño é o que efectivamente está sin esa conexión, a pesares de que levan feitos os informes e os contratos meses e meses. E isto Anos, supoño. No, Porque o bombeo empezou... os bombeos de Bergondiño veñen de hai anos. Que pasa? Que precisamente por non estar en funcionamento durante todo este tempo, houbo que facer unha serie de adecuacións previas. E iso foi tamén o que fai que teñamos que dar de alta novos contratos, neste caso coa empresa eléctrica. Pero as adecuacións previas é no que son os tubos, non é no bombeo. No bombeo. Incluso nas bombas tamén, algunha vez. Sí. Claro, a ver, teña en conta que estamos falando dun proxecto que levaba xa moitos anos feito. Neste caso non é o habitual, non é o que pasa en Rois, non é o que pasa en Moruxo, en donde remata o proxecto e xa directamente se manda toda a información a Fenosa para proceder a dala de alta, e aínda así, xa digo, son demasiado lentos, pero lentísimos hasta acabar ca paciencia. Non podo saber cantos hai pendentes de energía, cantos bombeos hai pendentes de energía. No, os últimos en Mesoiro tamén. En Mesoiro todavía está en fase de que se de alta, pero non están xerando ningún problema aos veciños. Bueno, aí tengo que discrepar. Sí, bueno, Tengo que discrepar porque os únicos que teñen os problemas son eses veciños de Bergondiño que tan amablemente foron a comunicarllo algún servicio de prensa. Algún sitio máis tamén, No, en Bergondiño son os únicos. Sí, vale, perfecto. Son Pois os mire, únicos. xa que vostede tan segura, é un servizo de interés público, podía decirme cantos días ao mes van a recoller? Unha ou dúas, depende. Ao mes? Sí. Cando é necesario. E como saben cando é necesario se non teñen un sistema de control? Visual. É dicir, cando o río cheira chama o veciño. Visual. Vale, perfecto. E de control. Perfecto. E de pasar por ali. Bueno, vale, Está. perfecto. Entonces, no, pero que eu só lle pido unha cousa. Mire, xa que non me cree, eu lle insto a que vai a ver algúns deles e do ter todos os bombeos teñen un rebose, sabe ou non? Sí. Bueno, pois polos reboses, se estuvera tan ben como vostede di, non había restos das toallitas, por exemplo, que rebosan para fora. Si se recollese habitualmente, como vostede di, Unhas toallitas que non deberían estar nos bombeos. O que vai ao váter, vale, o que sale por fora. Unhas toallitas que non deberían ir ao váter. Vamos a ver, exactamente, pero é o que marca que ali está saindo eso, pero você tampouco toma medidas contra eso, bueno, igual, só le digo que se quere, ou mire, se non, pois da igual, os peixes aguantan todo. Cando van a contestar as alegacións do proceso de inventario de camiños? Non está rematado todavía o informe. Recórdase o señor concelleiro que me dixo que estaba tan preocupado que máis que nadie que en noviembre teríamos algo así, nun pleno... Todo o goberno, e de feito estamos... E nos rechazaron unha moción para facer isto. No, é que lle rechazamos os Porque termos viña da en moción. noviembre. Os termos desa moción. Señor concelleiro, esa moción, vostede o que pretendía nesa moción era facer un inventario de camiños. Esa moción era un sinsentido, un copio-pego, facer un inventario de camiños e redactar un novo prego de condicións. Pero teno. Eso era... Non contestou as alegacións. Mire, e cando vamos a poder ver ese inventario aprobado?
coa segregación cando veña a pleno. Esa moción era un sinsentido e era, Perfecto, vamos, era non saber do que estamos a falar. moi ben. Claro, era volver atrás e volver a facer outro prego para contratar un servicio. Bueno, vale, Claro. perfecto. Bueno, temos disponibilidade dos terreos da Marquesina instalada en Bergondo en Non frente. está instalada a Marquesina. Vale. En Bixoi, no camiño do Pico, os taludes do mega relleno este que se fixo fai un tempo, está invadindo a carretera. Se pasou por ali, ben verá que hai uns pilotes de granito que se pegaron xa. Sí, xa se avisou a propiedade. Non o digo porque está o talud, todo o talud está rajado, o digo porque é bueno, pode ser un problema. E despois, hai xusto nesa zona, hai o camiño dos postes, creo que se llama, o camiño dos postes, ten unhas ramas ali tumbadas ainda desde que, bueno, fai bastante tempo. Nese mesmo camiño hai unhas ramas, sabes cal che digo? Onde se pegou o leñazo na moto, non sei como se chama este dali, bueno, é igual. Bueno, é que non sabemos se son as ramas que se depositaron ali. Non, son uns árboles, joder, que cruzan a carretera. Vale. Exactamente. Pero non pasas co coche por debaixo, Sí. Vale. Perfecto. En esa mesma zona onde está ese recheo hai un tubo de saneamento de agua pluvial que por dentro discurre un tubo de fecales, desborda. No, ese tubo rompeu hai 6 anos e se amañou, non rebosa. Pregolle que o mire, porque Está rota a xunta mirado. do segundo anillo e sale a basura por ali de que estuvemos. Está mirado. Bueno, é gravar un vídeo, home, non vai ser. O Son mellor ven auga, son non sei. especialistas en gravar vídeos. Claro, que o mellor ven auga, ten razón. Sí. O mellor é auga. Efectivamente, son en gravar vídeos con agua limpa, pero bueno. Sí, claro. Nun tubo de fecales. Joder. Sí. Temos Temos o vídeo. Nós tamén temos o vídeo, É auga Que limpa. É como vai auga limpa por a tubo de fecales? E non verte. Pero non está. Está con... se te fijas na xunta do segundo anillo, antes da tapa. No, quedamos, se acompáñate se queres, home. Ben, siguiente Ese, pregunta. bueno, nada, o camiño da Devesa non será mellor cerralo outra vez, está todo desfeito o camiño da Devesa. E leva así moitísimo tempo. Será mellor cerralo, porque un día vamos ter un disgusto. Non é necesario. O que hai que ir con cuidado. No Pazo do Curro é un camiño municipal. No, espere, teñen previsto reparalo? Pregunta xa vostede. non digo nada. Non di nada. Non di nada porque vostede... Porque me acaba de decir que... Porque vostede aprobou aquí neste pleno no pos do 2019 a inclusión tamén dese camiño para o seu asfaltado. Señora alcaldesa. É dicir, vostede tamén o aprobou. Señora O que alcaldesa. pasa que aprobamos e luego non sabemos lo que aprobamos e non entonces Me permite. entonces ese é o problema. Claro, ¿Sabe tienen qué previsto pasa? arreglarlo. No, Sí, pero e de feito o contrato do pos 2019 xa está contratado. E a previsión precisamente será que en marzo empecen as obras. Voy a decir, xa que me deu pé a que lle contestar, porque pensei que non iba a contestar, porque sempre está igual. No, sempre está igual, Donde no. lle convén, vostede vota esa Donde lle convén, donde no, lle convén, Donde sí. lle convén, no. Donde lle convén ao camiño. Onde convén ao camiño. Ah, Vale, non vai ser que se vale. moleste. Pero aquí o camiño está pendente de asfaltar, Sí. como Deus manda. Sí. Pero está intransitable agora, fai bastante tempo. Sí. Donde lle convén aos camiños que están pendentes de asfaltar, vostede do polígono ten ali, bueno, botanlle unha área por encima mentre non se asfalta, e por que aquí non se botou? Porque está pendente de Ou asfaltar. non, depende das necesidades e depende dos Que vayan a modo. tempos. E depende dos tempos. Daquelos vecinos que vayan por aí, decimos Se que non vayan a queren modo. fastidiar unha roda, sí. Perfecto, me parece moi ben. Bueno, no Pazo do Curro é un camiño municipal. Eu que fago cando vou pola Devesa, Xa. E vou bastante a miúdo, de feito, Moi ben, eu tamén. Cando paso pa San Fiz. Pois mira, Eu tamén vou. sí, É igual. No Pazo do Curro é un camiño municipal cortado por desprendimentos de fai xa bastante tempo. Se poderan miralo de reparar, agradecería. O que?
de reparar o camiño. De reparar o camiño? No, o que ten é que reparar o muro o veciño que lle caeu o muro. Pero, perfecto. E por eso está cortado o camiño, precisamente porque hai un muro que caeu. O veciño está en trámites, precisamente, para conseguir os permisos necesarios para poder levantar outra vez o muro. Moi ben, perfecto. Por eso está pechado. Moi ben. Bueno, nas aceras de asfalto do Camiño de Moruxo, onde está a casa da señorita, toda esa parte está tamén verde. Cando poidan... Claro, será a seguinte. Eu creo que vostedes viron que se estaban limpando as aceras noutro lugar e deberon... Mire, yo dixen unha vez, vostede presenta as preguntas que vostedes consideran e no tono tamén que vostedes consideran. E nos respondemos tamén o que nos consideramos. No, e eu tampouco lle estou respondendo mal. Se está burlando de mí todo o rato. No, mire, o que creo é que viron que e por eso mellor pensan mal. Pero vamos a ver, disculpe, vostede cree que só falan con vostedes os veciños, hombre? Continúo, señor concelleiro. Continúo. Probablemente vostedes viron algúns veciños que se estaban limpando beiras rúas en algún lugar e pensaron si solamente se iba a facer nese lugar ou nesa parroquia. Ben, entonces aproveito xa para decir que non, que se está limpando beirarrúas e mobiliario urbán e que a continuación, como acabo de decir agora, a baixada precisamente da C164 hacia o CEPAP e a seguinte lle toca precisamente a baixada de Moruxo porque ten necesidade, porque nós tamén o vemos. Que casualidade. Claro. No, que casualidade, no. É que esas son as necesidades. Polo tanto, eso é o que está previsto. Moi ben. Que malos somos, de verdade, os veciños son, de verdade... No, son uns desgraciados por chamanos, de verdade. Mire, ten algún plan para que os veciños poidamos consultar cando nos toca que nos limpen? No, sabe vostede perfectamente que cos medios municipais é imposible facer un plan desas características, agora se está facendo precisamente iso e é algo que non se vai a poder facer executar todos os anos. Só dúas cuestións máis. Unha era que nos piden os vecinos de Cortiñán que hai unhos grafitis na fonte se podemos retirar porque chaman a máis grafitis e xa están cansados de que lles anden pintando por aí, se pode ser. Bueno, pois o proxecto de reparación de fontes e lavadoiros que tamén veu a pleno conlevaba unha serie de actuacións en diferentes fontes, algunha de Cortiñán e supoñemos que se están referindo a de Morás porque en Cortiñán hai máis. A actuación nesa fonte como figura no proxecto que é público, por certo, pois tamén figura con esas... A limpieza de grafitis. Claro, de feito, verán vostedes que se empezaron a facer as labores previas de limpieza na maior parte das fontes que iban incluídas nese proxecto. Agora está parado uns días, verdad, Eloi, por culpa das inclemencias meteorolóxicas e despois se continuará co pintado e os arreglos de tellado, eses xa están prácticamente listos. Sin facer. Se retiraron, eso. Rotas, defectuosas. Vale. Despois destes temporales ainda quedan por retiradas taludes en varios camiños. Supoño que non tardará moito en retiralos. No, o que pasa é que algúns dependerá incluso do tempo. É recomendable, en algún deles é recomendable incluso esperar a que non choiva porque senón se pode producir precisamente un arrastre maior do cómaro. Algún rogo pregunta máis? Fixeron unha comida sorpresa aos meus compañeiros de Madrid.